a decir vos días a todos e vos vou a contar un pouco pois, o que falamos con Marina, que é un pouco a que organiza este plan de formación. Eh, como a primeira sesión foi tan teórica, tan densa, pois ver o que é unha secuencia didática, estable, puntual, cales son os postulados teóricos que nos que se sustenta esta práctica docente, pois agora nos vamos a centrar hoxe toda a maña en texto narrativo literario. Poderíamos traballar tamén poesía, pero en principio, Vaya a ser solo, solo contos. Eh, es muy difícil ensinar a escribir, muy difícil. Y sobre todo porque muchas veces los docentes no tenemos recursos literarios, no puedo hablar de vos, eh, falo de mí. O sea, terrible, ¿no? Y de hecho muchas veces esos contos que escriben los profes, que a veces me dicen, eh, no, es que yo, yo le leo los cuentos que escribo yo. Y digo, bueno, pues no sé, y si a tu calidad de literaria tan boa como para que tú seas o modelo de escritora y que sean esos textos que escuchan. ¿no? Entonces, solo muy rápidamente vamos a resituarnos ¿no? de que hablábamos otro día. o que cambiamos fue la concepción de qué es, que implica enseñar a leer y a escribir. Ya sabemos que va muy tomáis y de enseñar un código, que eso es necesario, pero tú aprendes a leer y a escribir cuando eres capaz de interpretar cualquiera texto. No perfectamente, pero eh, que sí, puedes eh, buscar esa estructura, esa idea principal. ¿no? Comprender un texto es localizar a su estructura. Cuando hacemos esas preguntas de comprensión, muchas veces después de la lectura de un, de un conto, que lleguen los menos, eh, ejemplos de reales de exámenes de primaria y de secundaria. ¿eh? Eh, Caperucita Roja paseaba por el bosque. ¿Por dónde paseaba Caperucita Roja? Uh -huh. Eso no es comprender un texto, eso es memorizar. Es decir, localizar la frase que ti me estás poniendo y ver cómo termina o final. Yo a veces falo con muchas familias que me dicen, se eh, sabe leer y es lectura comprensiva, porque lee plátano. Y yo digo, ¿qué leíches? y Dime plátano. Y eso es memoria. Eso no es comprender. Ahí no hay nada que comprender. Solo hay que recordar. unha palabra, non? Bueno, pois nos temos que traballar a partir dos textos. Eh, non hai outra forma de facelo. O punto de partida para ensinar a ler e a escribir son os textos, non? Entón, nos temos que incorporar á escola todo tipo de textos e canto máis variados, mellor. Este documento xa o tedes, está nos reas, nos recursos educativos de Pablo e eu, que fixemos Pablo e mais eu. Ah, eh, eh, os que podedes acceder e, se non, pois eu vos volvo a mandar todo o que necesitedes. Esta clasificación é de Marún y Curto, hai outra, pero esta é como moi manexable, moi accesible para os que non temos unha gran formación en filoloxía. Non? Eh, vímolo outro día, cada texto ten unhas características que é necesario coñecer. Bueno, pois isto, o decreto curricular, falan estes términos. fala de propiedades dos textos fala de características dos textos fala de tipos de textos eh, y nos tenemos que incorporarlos a escola. entonces un texto también es un folleto de cromos un texto también es una revista de motos y a veces hay que buscar los textos que conectan con alumnado. Eh, hay textos que no son muy cercanos a ellos. por ejemplo a prensa. É moi interesante traballar con textos informativos, pero teñen unha linguaxe e unha estrutura que moitas veces non lle resulta atractivo, hai que ver como lle damos a volta a volta a eso, non? Eh, textos enumerativos, que son os listados. Eh, cantidad de veces eh as aulas están cheas de textos enumerativos, eh o listado dos que van ao comedor. O listados los que van a valores, o listados los que salen a religión, o horarios de clase, esos son textos enumerativos. ¿no? Y a veces no llegamos o papel que tienen y no os aproveitamos. Por ejemplo, si trabajas con un catálogo de cromos, eh, aparte de catálogo, es texto enumerativo. ¿no? Eh, textos informativos dan muchísimos shows, sobre todo a revistas, eh, una pasada, porque además se con muchísimas, muchísimas tipografías. cando hai acontecementos de la reality, como cando morreu agora a reina Isabel, e cousas así son unha pasada. Sei, é un bon momento para leválos á aula. E as revistas de fútbol tamén, hai nenos os que lle interesa o marca, e aos que lle interesan eses libros de cromos, moi interesante a veces para acceder ao código, os textos prescritivos que son as instruccións, non? que temos que... Eses textos que eu prefiero estropear o DVD que ler, porque me resultan moi distintos, moi difíciles os dogas, eh, os boes e non son capaz, non? Eu agora eh, cando traballo estes textos o que máis fago son prácticas científicas, porque así me sirve para traballar o método científico e aparte eh lectura e escritura sempre contextualizada en un texto, non? Os textos expositivos que son os que utilizamos para eh, facer proxectos de investigación, E abusarse terriblemente de la palabra proyecto, se llama proyecto a todo, un proyecto es, eh, o eh, a veces el director, dice, fala con esta compañera que trabaja por proyectos, y e yo digo, no, yo hago proyectos, pero un no curso escolar, y e cuando me estoy cargada de energía para enfrentarme a esa tarea, porque es un proceso metodológico intenso para los docentes. No cabe duda de que hay que hacerlo. Estos son los textos a los que, que se van a enfrentar o alumnado a lo largo de toda su escolaridad. Son los textos en los que buscan información, son los textos en los que estudian, son los textos en los que, entre comillas, eh, aprenden. Non? Eh, son textos difíciles porque a su estructura no está clara. Hay textos expositivos con una estructura argumentativa, textos expositivos con una estructura narrativa. Son textos difíciles y porque tienen el léxico específico. Eh, Muchas veces, cuando los nenos tienen que buscar información en internet, cuando son autónomos, ¿no? Eh, si no hay que hacerlo de forma acompañada y buscan textos expositivos, resulta allí muy difícil leerlos, porque no son textos fáciles de abordar, ¿no? De esto falaremos una sesión entera de textos expositivos, ¿no? e chegamos por fin aos textos literarios. Os textos máis importantes para acceder a, ao proceso lector e escritor. E textos literarios non son só contos, non só se nos vamos a centrar nos contos, non? Por a importancia dos textos narrativos. Contos, narracións, lendas, poesía, refráns, cancións, adivinhas, teatro, cómics... É unha pasada, non? E agora vou a empezar a traballar con cómics Y creo que estaremos tres meses más o menos para poder llegar a escribir. Será una secuencia didáctica, eh, longa pero que tampoco pasa nada. ¿no? Eh, otro día falábamos de la importancia de leer. Eh, de que todos los días en mi aula se lee un conto. Todos los días. Todos los días, sin excepción. Eh, normalmente en la entrada o incorporamos a rutinas, es decir, forma parte de las rutinas de aula. Cuando los nenos se escolarizan en tres años, no periodo de adaptación, día uno, leo un conto. Ese día que solo está en una hora, o que fago, leer un conto. Desde, desde o momento un momento, ya vimos cómo, sin ensinar las ilustraciones, agarrando el libro, cómo se agarra a vida, vida, como diría Miriam Nemeros, que a mi maestra, y e es imprescindible. Eh, si no leemos moito, es eh, difícil que después podamos. escribir, non? E, en tres anos, sobre todo, lémolos moitas veces. Os sete cabritos, os sete cabritos, os sete cabritos. O que pasa é que o millor alterno é tres títulos. Entón, en tres anos, empezamos con os sete cabritos, co corico e o coelliño branco. Entón, hoxe os sete cabritos, mañá o coelliño branco, pasado o co corico. E os xoves, volvemos aos sete cabritos. Os nenos necesitan escoitar moitas veces o mismo conto e a mesma historia, moitas veces. De feito, canto máis o escolen, máis o queren ler. É unha característica do imaginario infantil, non? O tema de imaxe, desde o día 1, como digo, primeiro leo, primeiro leo, claro, hai textos que non son adecuados para facer eso, porque a súa historia depende do poder da ilustración, entón, eso non, pode, eso non funciona. Tiene que ser un texto que tenga una buena estructura. Hoy vamos a ver mucho de cale, cómo elijo un buen texto literario. ¿No? Eh, ¿qué, ¿Qué es un buen texto? Vamos a ver un eh, álbum ilustrado. ¿no? ¿Qué características tengo un álbum ilustrado? ¿Qué diferencia hay entre un álbum ilustrado y un, y un conto editado? Eh, simplemente, ¿no? Mm, hay textos que no permiten esa lectura porque la imagen aporta tanta información que tengo que leerlo junto. O coellino branco, o leo sin imaxes e estou recreando a minha historia. Como será esa cabra cabresa que tanto me asusta, non? Teñen que ser textos adecuados para poder leer sin ensinar as ilustracións. A ilustración vese ao final e recordamos, non se fai o exame de comprensión despois da lectura. Veremos agora como faz unha reflexión sobre as características do texto, que iso é reflexión, pero nunca inmediatamente despois de esa lectura por placer. Porque se si eu leo por placer, ou quero, creo que leo por placer, pero cando acabo che fago o examen, el placer es pouco. Sobre todo porque condiciona a miña escoita. Se si eu vos digo a vos agora, cando acabe as 4 horas, vai haber un test que vos vou a pasar a todos de preguntas de contidos da sesión. Automáticamente condiciona a vos a escuita. Si no estáis relaxados, porque estáis pensando, que será importante para que me pregunte, ¿de qué preguntará? Es así, porque así funcionamos. Entonces, leemos por leer. A veces, cuando volvemos a ver las ilustración que en la segunda, después de lelo, sí que las vemos. despois de lelo si que as vemos, presentamos os datos do libro, a portada, a contraportada, vemos si ten continuidade, porque nos álbumes ilustrados unha das características é que a maioría teñen continuidade, por exemplo, aquí non hai continuidade, é dicir, empeza aquí e termina por este lado, e vemos as gardas, nos álbumes ilustrados moitas veces as gardas se anticipan o que vai a pasar dentro, e vemos a página dos créditos, Qué datos da esta página, qué importante es, eh? cómo vemos si hay escritor e ilustrador o no, caso de Anthony Brown, solo eh, a misma persona e eh, ilustra. Eh, Leo Leoni, hay un montón de personas que escriben e ilustran y analizamos y vemos, ¿no? Miramos. Este libro Colinda y de esta biblioteca, ¿no? Porque hoy va a venir cargada de Anthony Brown, pero bueno, Anthony Brown nos vamos a meter después con él un horita, que vamos a dedicar a Anthony Brown, ¿no? e eh, entón bemolo. e eu a veces volvo a contar a historia pero xa non a leo aí é onde eu podo contala coas miñas palabras non? Eh, Anthony Brown é o escritor e eu conto a historia e comentamos e eles observan datos e preguntan que a veces me din pasa para atrás, pasa para adelante e non o viron e é importante que estes libros despois se sean accesibles a eles que poidan volver cando cando queiro ou no momento que nos eh, dediquemos a eso, da forma que nos eh, creamos que é millor. E nunha lingua estranxeira depende do que cal o teu objetivo. Ti pensa que cando ensinas a ilustración, o que está chamando a atención é a ilustración, non a túa palabra. Otra cosa es si es una lectura en pareja, por ejemplo, que ti estás sola con dos nenos, uno a cada lado o tres, y ti al mismo tiempo que te esa página vas marcando o que estás leyendo en inglés, en francés o una lengua que sea, sería otra estrategia. O uno que tenga que pensar siempre en una actividad de que falle, qué objetivo pretendo yo, qué persigo yo. A veces a, a, a gente dime, está bien o está mal y digo. Está bien o está mal, dependiendo de lo que te quieras, ¿No? Claro, eh, que les guste es importante, porque sea un vínculo afectivo, que sea una actividad de que les gusta. Leer en lengua extranjera, sobre todo si son pequeños, no hay correspondencia entre lo que está trazado y lo que tú eh, pronuncias. Entonces, a veces, eu hecho prácticas en lengua extranjera que no son adecuadas, porque aún están con una escritura silábica y entonces, blue. Pero de, vas, detrás hai unha e que non suena. E disnoas es que te falta a e. Digo, eso a veces vive en cien, non? Digo, es que non suena, es que non está. Como llevas a decir que hai algo que non está? É complexo, non? Eu, en lingua guastranxeira sempre leería con meu dedo acompañando o texto e a palabra na que vou. É certo, Que hay momentos donde te puedes contar ya historia en español, primero decirle de qué y ponerlos en situación de escoita, y después fles. Y dices, ah, pues les". Y ver cuántas palabras las que estoy sonando, estoy diciendo que se sonan, asocias ya a, a ilustración que te acompaña. Tienes que elegir muy vos textos, muy vos textos, muy vos, porque como no hay una correspondencia en su lengua amateur, a ilustración ten que ser moi potente. O problema é que o problema é que en primaria deixase de ler. Outra cousa é que ti en primaria lle dediques solo 10 minutos e que valles lendo un conto a fragmentos. El principito e cada día un fragmento. 10 minutos. Ao día seguinte, solo recordades o que pasou o día anterior. Donde estábamos? E encima faz turnos de mañá toca che a ti recordarlle aos teus compañeros o que leímos hoxe, pero lo avisas, non por sorpresa ni nada disso, é prepara-o, estate máis atento, queres o libro, mira que práctica máis interesante. E eso en primaria leva 10 minutos, 15 minutos, non quita máis tempo, e estás facendo unha pasada para traballar a lectura, a entonación, a comprensión do texto, ser capaz de seguir un fío estrutural, Y en secundaria, yo conozco muchos profes de secundaria que fan, eh. Todos los días leen una poesía, un poema, un fragmento, porque además o que necesitas siempre tener modelos de vos lectores. ¿Y quién lee mejor que o adulto? No puedes pedir yo un compañero a veces que lea porque no hevo modelo de lector. Siempre o adulto leyendo. Y o ejercicio. Mañana contas o que leímos. Eu teño a pregunta porque as veces non saben cando leo poñer voces aos personaxes. Si, sí, si, sí. eu teño moitas limitacións fonéticas, pero crear ambiente en unha lectura é imprescindible, igual que baixar a intensidade da luz, que se xa un espacio distinto á la silla dura, se estou unha silla deixa que me deite na mesa. É un momento especial e si, sí, si, sí, por suposto. Claro que sí, caracterizar los personajes a través de la voz, por supuesto que sí. Otra cosa es esa práctica, que es tan habitual y tan extendida, de leo así. Leo así no, porque no hay ni lectura ni observación de la imagen. Y o que halle todo el tiempo, a ver, a ver, no veo, no veo, era lo que te quería decir a ti. Si cuando enseñas esa ilustración sabes que o poder está en la imagen. Entonces, ¿canto te van a escuchar a ti si estás enseñando así el libro. Poucos. Esta práctica é a que eu um, cuestiono e de feito genial, porque os nenos collen o libro así cando imitan a profes. E así, tú, me dabas o sea, decía, a veces poñen os muñecos os compañeros e dí, voy a ler un cuento e lo cogen así. Ni siquiera lo ven, pero claro, están nos imitando a nos. A min poñésemos pelos gua, de punta cando me imitan, a min falando. Dín, ala, outra vaca no millo. E eu, bueno, Yo no digo eso, así con ese tonito no, eh y e es una reflexión interesante cuando nos imitan. Pues, eh, otra cuestión que es muy importante leer textos que nos gusten, porque uno no puedo estar leyendo algo que no me gusta e intentando demostrar que eso es eh, pasión. Yo a veces, que uno no puedo llegar con voz porque no tengo recursos, pero sí que yo hago con la expresión, non? a veces esto así digo... Que ¿Qué Que ¿Qué Que berzo? Eu non podo dicilo. E se automáticamente volvo a chamar a atención do grupo porque recordade que eu traballo con 25. E tamén a escritura a partir dos contos, non? Eh, porque o texto máis cercano aos nenos desde que nacen. Cando nace un bebé, os amigos, as amigas, os pais compran libros hai libros na casa e hai libros para la bañera e hai libros para morder e hai libros para arrastrar e hai libros para romper. Eh, eh, como xa case é unha convención que esa proximidade do conto de esa historia eh, ten unha vinculación brutal, afectiva eh, con noso corazón e con noso intelecto. Por non falar do papel do conto longo da, da historia non? Eh, non sei si chegaremos a velo, pero yo también traigo aquí una, un trabajo que hice una vez que me parece súper interesante para hacer en una escuela, que eh, trabajar con distintas versiones de un mismo conto. Y lo hice con Caperucita Roja y llegamos a conseguir más de 20 versiones diferentes de Caperucita Roja. ¿no? Pero entonces eso nos llevó a investigar sobre la de conto. ¿no? Seguro que no la conocéis. Eh, ya hablamos de que leemos un conto cada día, e o texto é a unidade básica de comunicación. Non? O texto máis corto, un refrán, unha adivinha, pero moitas veces por ser máis corto non é máis fácil. A veces hai a idea de que se é máis cortito é máis accesible. Non? Facer un bo eslogan publicitario é dificilísimo. É dificilísimo que nunha frase haxe toda esa información e que teña pegada. Non? A veces os textos máis longos Nos dan más recursos y estrategias para llegar a ellos, ¿no? ¿Por qué importantísimo leer? Leer en voz alta para el alumnado permite trabajar la comprensión de la lectura antes de que ellos mismos sepan leer, ¿no? A mí encantan las familias veníng y dime, eh, digo, a ver, está agobiados? muy bien, querés, bueno, tiene una anécdota boísima boísima Dime un papá que además es eh, súper simpático, me encanta, hablamos mucho en la entrada, dime, vas a matar. Y digo, Dios, ¿qué me dodó Porque de verdad, que, que son pacíficas, que me apasione con el tema no quiere decir que sea agresiva, ¿eh? Bueno, creo. Eh, vasme a matar, porque claro, él eh, se ofició con dos nenos pequeños de aula, eh, nace a finales de año, bueno, eh, necesita un tiempo, pero bueno, está medrando una velocidad, es eh, una pasada. Entonces dice nada, que uh, claro, esto va agobiado, así un poco presionado, y entonces pusiérmonos con eh, la M con la AMA, ¿no? La M con la M, la M con la EMI. He dicho, neno, ¿dos re, o fa, sola, dos? <laughs> claro, y él <laughs> ya, me dice, efectivamente, tienes razón, no te han sentido ningún hacer eso, él no entendía nada de lo que estábamos haciendo, y yo, bueno, pues que. Qué lección más guay nos están dando. ¿no? Eh, cuando tú lees textos, si os estás acercando a la estructura, si ¿no? os estás acercando a esa idea principal, si os estás acercando a ese conflicto, y eres tía persona que, que lee. ¿no? Eh, son eh, una cantidad de autores que puedes nombrar que falan de las funciones de la literatura interminable. ¿no? Eu, esto lo vimos o otro día. Eh, teresa colomer, por ejemplo, ¿no? eh, acceso al imaginario compartido, dominio del lenguaje, proceso de socialización, eh, ceballos, experimentación en la afición, creación, juego y expresión. sabedes que hay una relación directa entre la cantidad de tiempo que os niños fan jugar simbólico y la capacidad creativa? porque cuando estás haciendo algo simbólico, estás poniendo voces, fas diálogos, Eh, te colocas en roles... Eso é es traballar a capacidade creativa, cando digan que só xogan. Si, sí, pero xogan preparándose para o objetivo que ven despois. ¿no? Eh, eu son o modelo de persona que lee, son o modelo de persona que escribe e son o modelo de persona que fala e que dibuixa, ¿no? Eh, Isto vamos a ver o longo hoxe, non sei, 200 veces. Igual que as familias son o modelo de persona que se comporta nun restaurante, igual que as familias son o modelo de persona que se comporta nunha tenda, cando... Ah, é que perdín o fío do que vos quería contar con aquela anécdota. Eu digo xa as familias, se vos queredes axudar aos vosos fillos na evolución da leitura, ledelle contos. Así, abrazaditos, para que na por riba estedes así, xuntiños, cousas que eu non podo facer, e ide marcando co dedo en donde ides. Solo eso vos contos. Os contos que levades da aula, que vos presto eu, que compro eu cos vosos cartos. Unha selección feita a conciencia, non? Queredes axudar? Faced eso. Solo eso, e xa é unha, xa é unha pasada, non? Eh, modelo de persona lectora. Eh, cando falas, ves, eu preparei opositores unha temporada, e a veces eh, decía é que non sabes leer o teu propio examen ti te vas a enfrentar a un tribunal e coa túa lectura tes que engatusar o tribunal e non sabes ler. En voz alta. Entre outras cousas, porque cando escribes non puntúas ben, entón despois lees igual que puntúas. A veces, como adultos, eh, eu traballo nun contexto de familias de nivel cultural alto, xa vos lo dicen, e cando veñen a ler a aula, é moi curioso, porque a veces hai médicos, Abogados, a directores de banca y no saben leer en voz alta un conto. Oye, digo, es que ese es mi trabajo, claro. Pensad, es que tan fácil, ¿no? Pero es muy interesante, porque os seus hijos dicen, no leyó muy bien, ¿eh? Y yo digo a él. y a veces hay así miradas como de, ¿qué me estás diciendo? Y entonces digo, viches, ¿cómo se alborotaba galiñeiro? Pues eso también pasa cuando los nenos mayores le van a leer a los pequeños. Eso vamos a ver después con Anthony Brown. ¿no? El desarrollo de la competencia estético-literaria enriquece de un modo placentero y lúdico la competencia comprensiva y productiva de los niños, al mismo tiempo que desarrolla la imaginación y afirma, afirma la competencia lingüística. A parece que no sé leer. Eh, los aportes de Brunner y de Darrol, entre otros investigadores, nos llevan también a considerar la profunda relación existente entre el logro de la competencia narrativa, entendida como una competencia profunda que permite al niño comprender y producir relatos bien formados, y el logro de la lectura y la escritura. Y recordamos a propuesta de planificación de Miriam. Este eh, o inicio. da secuencia didática que vamos a ver a continuación. Imos a ver unha secuencia didática feita con nenos de tres anos de como escribes un conto con nenos de tres anos. E obviamente, eses nenos escriben en tres anos, en catro, en cinco, en primeiro, en segundo e en terceiro da eso. E eh, a estrategia, algunha das estrategias que vamos a ver aquí, eu pretendía facelas con vos para que se seamos capaces de dar un paso adiante cada vez máis en ese concepto de ah, e que iso é para os de tres anos, a mí non me sirve que eu estou en sexto, ou mira, a mí non me sirve porque estou en segundo da eso. Eh, o texto narrativo, curricularmente, é unha obriga para absolutamente todos, todos os cursos, hasta cuarto da eso. Fai Catro cursos, as probas de ABAU, de lingua castelá, consistían en escribir un texto narrativo con boa estructura, con boa definición dos personaxes e con unha situación espacio-temporal adecuada. Prueba de acceso á universidade, onde nos xogamos ter boa nota e poder facer a carreira que, que queremos, non? Quiero decir que no es que yo sea una fanática de los cuentos, que lo soy, sino que es una existencia y necesidades, porque si nos enseñamos a nuestro alumnado a escribir contos, van a ser muy vos escribiendo cualquier tipo de texto, y si les enseñamos a leer contos, van a ser muy vos leyendo cualquier tipo de texto, ¿no? Rápidamente, imos a facer un análise das propiedades do texto literario. Eu, cando me enfrento a un texto, teño que saber que caracteriza ese texto. E nos contos é moi fácil, porque é un texto moi cercano para todos. Non? Por exemplo, cal é a función dun conto? Non é transmitir información. Por iso non fago proxectos con contos. Eu non collo unha novela de Mario Vargas Llosa A aventuras de la Niña Mala para facer unha investigación de Perú, verdad que no? Por moito que este ambientada en el barrio de Miraflores de Lima E describa exactamente como es Lima No, porque que me diría de esto? Estás flipada Si eso está todo inventado Ainda que el se base en feitos reales non? E se documente en historias e A función dos contos é entreter, divertir, provocar pasión pola lectura aportar léxico, vocabulario, valores éticos, morales, pero non é aportar información. Eh, autor ou autores, son relevantes? É unha propiedade relevante nos textos literarios? Sí, moitísimo. Eu se vexo Anthony Brown, xa sei que me vai gustar. Se vexo Perrol, xa sei que me interesa. Eh, se vexo Mauricio Cuarelo, sei que as ilustracións me van a gustar. É unha propiedade moi interesante. una recetas es eh, una propiedad interesante sí si eres eh, seguidor de Arguiñano y si eres seguidor de el, el, el Simone no las dos mil recetas de Simone en la prensa miras que es el autor de una noticia menos lee esa noticia y pone redacción no pone exactamente que al follo periodista que ha redactado ¿no? eh, público potencial a que va dirigido un conto calquera persoa pode ser lector de un conto, desde un bebé hasta un anciano, non? É un público universal, o lector de texto literario. A relación co real. A relación co real é unha propiedade moi importante. No, e é certo, non? Eh, porque moitas veces mm, se obvia. Por exemplo, a veces dice, vamos a inventar unha noticia. As noticias non se inventan vamos a contar algo que aconteceu na nosa vida, unha nosa contorna importante, pois que non pudemos ir á Escola de Gándara porque se a auga negaba o paso e non pudemos acceder. É un dato, un feito interesantísimo para convertir nunha noticia e nos sirve para analizar a estrutura de unha noticia, pero non inventamos noticias porque todas as noticias teñen que ser certas. E con independencia de que si tienes una noticia en ABC y la lees en el País parezcan cosas completamente diferentes, ¿no? Es una, e una propiedad importante y a relación correal nos contos es baixa. Eu puedo inventar absolutamente, puedo decir barbaridades porque puedo recurrir a mi fantasía y creatividad, ¿no? A extensión no es una propiedad relevante en los contos. Desde las Mil y Una Noches a Había una vez el cuento de la buena pipa, la pipa se rompió y el cuento se acabó. ¿Quieres que te lo cuente otra vez? Non é relevante. A extensión é unha propiedade relevante, nos refráns, nas adivinhas, no anuncio publicitario, mm, nas receitas, que solo suele ser unha página, no? en a, nos textos literarios, non é relevante. As fórmulas fixas, sí. As fórmulas fixas son esas frases que nada máis leelas, xedín, A qué texto te estás enfrentando. Si yo digo, estimados amigos, que estoy escribiendo? Una carta. Si yo digo, ingredientes, que estoy escribiendo? Una receta. Si yo digo, en un país muy lejano hace mucho tiempo, un conto. Y si nos hacemos un trabajo interesante de fórmulas fijas, yo ya digo, nenos, érase una vez y que aparece automáticamente? Un personaje. Érase una vez. Pero primero tengo que ter trabajado las fórmulas fichas y darle esa importancia que tienen. ¿Sólo hay que leer contos que tengan fórmulas fichas? No. Pero es interesante que esos procesos iniciales se sean con fórmulas fichas. Después veremos por qué, ¿no? Eh, o léxico. Canto más rico y variado, mejor. El príncipe galopaba en su brioso corcel solo o van a leer en un texto literario. Si digo a feira das bestas de Ames, lo lees en cualquier texto. No non se cambian esas palabras. No se cambian las palabras que a priori parecen difíciles, porque no es precisamente lo que queremos es que incorporen ese léxico culto, rico y elaborado. Eh, categorías gramaticais, sobre todo en pasado, porque mh, destacan los verbos en pasado. eh, porque xa contan unha historia que aconteceu, non? Hai moito tempo, ali na distancia, en el tiempo e en el espacio. E tamén abundan os adxetivos, porque sempre hai descripción dos personaxes e é unha categoría que está moi presente, non? A estrutura do texto, importantísima. Esa fórmula de inicio, nudo e desenlace, nos a vamos a ver un pouco máis desarrollada que a fórmula de Adam, Situación inicial estable, conflicto, eh, resolución, reacción al conflicto, nuevo elemento perturbador, etcétera. ¿Cuál es estructura de una noticia? Responder las preguntas: qué, quién, cuándo, dónde, cómo y por qué. ¿Cuál es la estructura de una receta? Ingredientes, preparación. ¿Cuál es la estructura de una poesía? Muy difícil, muy difícil. E se si traballamos con poesía non nos metemos en la estrutura. E traballamos o formato. E moitas veces se confunde mm, estrutura e formato. Moitas veces, non? E nunha noticia, moitas veces o formato din titul, eh, a estrutura titular, subtitular, liz ou texto. Non, ese é o formato. O formato vese. E a estrutura lese. A estrutura é inherente ao texto. Se si non leo o texto, non podo saber cal é a estrutura o formato vello. Solo con unha mirada se cale o formato, non? E xa aproveito, normalmente o formato é narrativo. Sí. Perdón, que eu queria ir un pouco atrás con relación aos adjetivos e do, é do léxico necesario para as descripcións. Eh, bueno, o que me está a ocorrer é, no, no edificio, no ciclo, é que, bueno, chega un momento no que chegamos ao seu límite de adjetivos para describir a personaxes que, que se ciñen, por exemplo, na apariencia, na familia, mascotas, traballo, eh, do carácter poden ir tres, catro, non moitas máis. Entón, aí non sei se despois vas falar... Sí, que interesante pregunta. Claro. Como se fai unha descripción e como se ensina a describir? Eso, de como profundizar máis e de como eles poden hacer a máis recursos. Guapo, feo, bueno, malo, alto, bajo, sí, antónimos e encima cinco. Sí, sí, genial. É imprescindible aprender a describir Para hacer eh, o texto y al mismo tiempo que escribes o conto aprendes a describir. Sí, hay una parte solo de descripción, muy buena. Eh, bueno, formato narrativo, inda que haya algunos contos, eh, cuentos en verso para niños perversos de Roald Dahl, e, a excepción que confirma que un formato de narrativo, ¿no? A tipografía no es relevante, es eh, decir, hay una tipografía para el título, una tipografía para los autores y a tipografía do texto los textos más adecuados para trabajar tipografía, los textos informativos a revistas, a prensa, porque aparece a publicidades, los grafitis, pero aquí no es una propiedad relevante. Formatos ya falamos uso posterior a lectura. ¿Qué hacemos después de leer periódico? ¿Limpiamos los cristales con él? ¿O ponemos no suelo porque está mollado? Es un texto que después de leer se pierde absolutamente Vicente. Una vez que lo leen, ya no quiero volver a leer. O texto literario es al revés. Se garda y se vuelve a leer, se vuelve a leer, se vuelve a leer, se vuelve a leer. ¿no? Modo de lectura: si o falamos suficientemente, sobre todo otro día, leemos así, cogiendo el libro con naturalidad, no ensinamos las ilustraciones, no momento que leemos, para evitar. esa distorsión na escoita donde centro a miña atención solo eh, na imaxe, non? E despois o vemos. Empezase eh, normalmente é eh, ordenado, é dicir, o modo de lectura no xornal, cantos empezades o xornal por atrás? Cando lees un texto expositivo non o lees todo, vas ao índice, ves que apartado che pode interesar ou vas facendo unha lectura en diagonal en internet cando buscas información. Aquí non, se empieza E non se para. E a veces non aclaras palabras que a priori parecen complicadas porque esperas que o contexto te axude a topar o seu significado. ¿no? Relación título contido, moi alta. O título nos textos narrativos literarios cumple tres funcións. Chamar a atención do lector, anticipar información, bueno, cumple dúas, esas dúas, Pero tiene que ser también coherente. Es decir, si yo si pongo Blanca Nieves y los ocho enanitos, cambia el texto. Y si o título no te pegada, no te apetece leerlo. Cantas veces compras un libro por el título y después Pues es un, un fiasco, ¿no? Pero es muy importante. Es dificilísimo aprender a poner títulos. Muy difícil aprender a poner títulos a, os, a, a cuadros y a los contos, ¿no? Veremos cómo podemos hacer. Relación imaxe texto é unha propiedade que está moi relacionada con relación co real, porque en función da relación co real, a ilustración é diferente. Se a relación co real é alta, as imaxes máis adecuadas son fotografías. Por eso non se dibujan as noticias. As noticias se fotografían, porque por moi ben que debuxe eu, non vou a fazer un debuxo adecuado o de camiño a Gándara, cortado pola inundación da auga, non? Perdón. Perdón, Teresa, entón o emprego dos modos verbais en pasado tamén é para darlle realidade Podes contar unha historia en presente e en futuro, pero non é o habitual. Non é habitual, porque ti normalmente estás falando dunhos personaxes que viviron algo. No? Ou podes, eh, podes falar en futuro cando describes pois, un soño. Iré á luna e me encontraré en futuro. No? Ou en presente, Voy paseando por la calle y me encuentro, pero nos contos o habituales que se sea pasado. E o más frecuente. Pero no hay, o sea, o, o escribes no tiempo verbal, que quieres? O único que se pide que se sea coherente. Que si o escribes en futuro, se sea en futuro y que no saltes del futuro al pasado y al presente. Que o que fa, yo cuando escribo. Y cuando me devuelven los textos me dicen, no hay coherencia en los tiempos verbales. Y yo, no, imposible. Y sí, y no la hay. o soporte, <coughs> hai contos analóxicos, hai contos en audio, hai contos en vídeo, eu o que máis utilizo é en libro. Pero, bueno, calquer soporte é válido. Hai curtas de animación boísimas. <coughs> Todas as de Pixar son unha pasada. Pero eu todos os días o conto que leo, o leo así. A veces se digitalizan, sobre todo, cando non cando o texto, a ilustración, dá tanta información que é necesario ver a ilustración ao mesmo tempo que o texto, se digitaliza e se proxecta, non? E se ve ao mesmo tempo. E os tempos ou modos verbais o que estábamos falando, presente, pasado, futuro, pero abundan en pasado. Os personaxes é unha das características por excelencia dos textos literarios. Siempre unha das propiedades máis interesantes para traballar. Y es una de las propiedades que da Marcio Hogo para trabajar sistema de escritura. Acceso al código, que lo vimos a, a otra vez, ¿no? Y a temática, a que se yo, ocurra a autor. Y al mismo tiempo, que voy a aprender de estas propiedades? Quiero que evolucionen en estas. Deferencia de bucho escritura, porque aquí va de saberos y contos que en realidad están describiendo a un lobo y lo están debuchando. Y ver los ojos, la nariz, la boca. Se, eles van dicindo palabras e entón, bueno, ainda estamos aí, son de tres anos. As propiedades cualitativas das palabras, é dicir, que letras teñen, as propiedades cuantitativas, cantas teñen, son longas, son curtas, a direccionalidade do sistema que se escribe de esquerda a dereita, os tipos de letras que se utilizan e nos cursos superiores que vas avanzando, ortografía, puntuación, separación entre palabras, hasta que un texto, pois, preparado para ser editado. Eh, recordades o que decía Miriam, eh, cal era a proposta, non? Trátase de que nos escollemos, facemos un estudio eh, das propiedades do texto, que acabamos de facelo, non? E eu agora decido cales destas propiedades me interesa traballar. Todas? Non. Algúnas non son relevantes, xa non me interesa. Por exemplo, interésame traballar a extensión? Non. O conto de la misma calidad, y a veces, eh, no sé si recordáis que vimos una otra vez, un conto muy corto que tenía una estructura perfecta, que era una versión de caperucita, y eran seis líneas. Y otro, pues, tenía eh, 50 líneas, ¿no? No es relevante, o sea, no me interesa. Yo escollo qué propiedades quiero trabajar. Casi siempre, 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 o sea, siempre a función, a estructura. Porque eso es lo que me va a ayudar después a una mayor comprensión. Eh, dos textos. Bueno, pues diseño propiedades para actividades perdón para trabajar esas propiedades. Y también pienso qué propiedades puedo diseñar para trabajar sistema de escritura, pero centradas en este texto. ¿Cuáles son las palabras potentes de un conto? Las más potentes, para analizar por qué le trampeza, por qué le termina, si son longas, si son cortas, os personajes. Esas son las potentes. e son as que utilizo. Bueno, pois xa entramos de, de cheo. Eu esta, bueno, Miriam, en este libro de, creo que vos lo deixei tamén, digitalizado, así moi subrayado, Verda Marina, deixei vos o libro de Miriam, non? Sobre el sistema, sobre la enseñanza de lenguaje escrito e temas aledaños. Ela eh, fai unha versión, ou sea, a versión original desta proposta era dela, e la facía con contos de hadas, non? Bueno, es un trabajo que fue eh, evolucionando a medida que fue haciendo. O tengo feito con brujas y con lobos, pero la estructura es la misma, ¿no? Como personaje prototípico de, de conto. Eh, o que vamos a ver hoy son secuencias didácticas de tipología textual, todas de texto literario narrativo. No son proyectos. ¿Qué es una secuencia? Esa sucesión de elementos o feitos que mantienen un vínculo entre sí. Secuencia didáctica hace referencia al conjunto de actividades que, encadeadas, permiten abordar de distintas maneras un objeto de estudio. De feito, tifas una actividad y esa ya es que se le va a la siguiente. Es decir, esa secuencia es un orden lógico. No puedes dar un salto donde me paso la anterior y entonces ahora no entienden o que ven después, ¿no? eh, o que provoca pois pues, é un aprendizaxe articulado e coherente, non? Eh, esta presentación está feita a modo de programación. Estas son as programacións que, que eu teño feitas. A mí durante algún tempo pois pues, me vigilaba bastante, agora un pouco menos, pero sei que teño que ter boas programacións feitas, porque, aparte de que xustifican o meu traballo, e eu traballo o currículum. Esta semana estaba falando con unha compañeira que é profesora de AL e está facendo apoio en un aula de terceiro. Fixemos un traballo coa descripción, creo que bo, no primeiro trimestre sobre os seres mitolóxicos do Monteviso. De feito, vos a programación para deixárbola, por si vos interesa e se non, pois pasades dela. E ela fixe un traballo espectacular para traballar a descripción con dous alumnos que saca Eh, muy poquito tiempo da aula y trabajaron a descripción de personajes, pero impresionante. Y entonces la profesora allí dije: Claro, el problema es que pierden de hacerlo del libro. Y digo: Claro, pero lo importante es que ti sepas cuántos criterios de avaliación estás trabajando ti y cuántos trabajó el libro. Y si haces eso comparación, gana este alumno de dificultades, sin lugar a, a dudas, ¿no? Entonces, por eso está, aparece ahí justificación, objetivos, contidos, indicadores, en algún momento van a aparecer. Las brujas y los lobos son personajes que dan miedo, mucho miedo. Y los nenos tienen medos, entre tres años más. Y de hecho, a veces en la fase de lectura, siempre hay alguna familia que dice, ¿qué está porque está máis nervioso ou máis nerviosa, ou digo, pues, efectivamente, porque estamos traballando só con contos de bruxas ou só con contos de lobos. Eh, o objetivo, traballar propiedades do texto literario e editar un libro de contos. Non? Eh, unha escola activa ten que ser unha escola productiva, non unha escola reproductiva. Eh, nos queremos nenos que crean e que producen, non nenos que copian. Eh, unha cousa é ter modelos. É dicir, o meu imaginario está vacío, eu dibucho que coñezo. Eu dibucho que coñezo, que teño na miña cabeza, non? Entonces que me axudaran Chela. Pero non queremos nenos que reproducen, queremos nenos que producen. Traballar a creatividade fomenta o pensamento diverxente. E esa é a capacidade de resolver un problema de xeito diferente ao esperado, non? Para escribir un conto fai falta unha dosis de creatividade e de fantasía. Os nenos pequenos casi todos a teñen de modo propio. Casi todos, non? Hai que saber canalizala, tirar por ela, porque hai nenos con moita fantasía, pero absolutamente dispersos, eh. Eso tampouco nos ayuda. Hai que hai que levar o rego, non? Eh, pero é moito máis que aprender solo a escribir, non? Ti estás eh, potenciando unhas capacidades que van a repercutir En cualquier otro tipo de pensamiento, no lo chico matemático, por ejemplo, ¿no? salir de esa situación para resolver un, un problema que me planteas. No non vamos a leer todo esto, los ¿no? objetivos, todo que tenía esta secuencia. Eu esto me lo paso si te des interés. Pero, aparte que me interesa de esta, de aquí, son estos contidos. Achegamiento a propiedades de los textos literarios. ¿no? Que Propiedades de lo que acabamos de ver, la propuesta de planificación de Miriam quería trabajar eu a función o modo de lectura, personajes, relación título contido, relación correal, estructura, eléctrico. Esas eran las propiedades para las que eu tenía que diseñar actividades. Fase de lectura. Eh, esta fase de lectura que vamos a ver aquí. eh, o que leva moito tempo, nos leva moito tempo, a min e os meus compañeros de nivel, é buscar os libros. Porque a veces non é tan fácil conseguir 20 libros de contos de bruxas, 20 libros de contos de lobos, que teñan boa estrutura, que merezca a pena leer e que sexan os personaxes moi diversos. Ten que haber bruxas boas e bruxas malas, bruxas guapas e bruxas feas. Eh, ah. en situacións inverosímiles, eh, contos clásicos e contos actuales. ¿no? Facer o listado de contos nos leva a veces un tempiño, eh, moitas veces os digitalizamos, eh, os contos de Anthony Brown hai que digitalizalos para poder analizar a súa ilustración e observala moi detidamente, E en esta fase de lectura, donde solo leemos, ao mesmo tempo vamos creando ese ambiente de aula. Non? eu vou ambientando a aula cando estamos cos contos de lobos bueno, miña aula é fea, eh? moi fea, pobrecita bueno, é unha aula bastante adecuada para un centro con tanto alumnado pero non son aulas amigables son aulas duras e o vades a ver nas fotos, non? moi duras supoño que parecidas as de Belesar ou de calquera outra escola que non ten o privilexio pues de tener estos espacios ni este entorno. Eh, Entonces ahí vamos, ¿no? Eu debucho, eu leo, eu debucho mal, pero copio bien y de hecho aprendí a debuchar cuando empecé a trabajar. No, no me digas que dibujo una bruxa pero si me pongo un modelo de bruja puedo copiarla, ¿no? Eu tengo un libro de antes y pagos los Pero sí que la ambientación es importante, ¿no? Y por ejemplo aquí hiciéramos lo las escobas de bruja e cada conto que leíamos íbamos ponendo as imaxes da bruxa de ese conto para ver cantos personaxes principales había eh, diferentes, non? Igual cos lobos, as fotos non son de moita calidade, pero... Eh, unha vez que leímos todos os contos, seleccionamos catro para facer un análisis dos personaxes, de algún aspecto da estrutura, das fórmulas fijas, nunha tagua comparativa que eu fago moitísimas veces. Non? No caso das bruxas, seleccionamos a bruxa hermosa de Goiti Solo, a bruxa regañadentes, de Oco, Hansel y Gretel, que é unha edición de Dida Contos, enlazada, de pero verdes. de, eso, de tapas verdes. Eso casa. Sí, pois mm -hmm. pues son boísimas. Son boísimas. Eu vos las podo prestar, eh? Y la pequeña bruja. A pequeña bruja es uno de los últimos libros que sacó Edel Vives, Genealogía de una bruja, que trae un libro de historias de brujas y luego la pequeña bruja es una de ellas, Lili, ¿no? O sea, son historias actuales, ¿no? De brujas actuales. Y no dos lobos, trabajamos con los tres porquiños, el lobito bueno, también de Goitisolo, la ovejita que vino a cenar y las manoplas de, Carap de carapuchina, ¿no? E aquí é a primeira vez que nos acercamos á descripción, porque o primero que temos que facer é a descripción física desa bruxa, despois facemos a descripción psicológica, que elementos máxicos tiña a bruxa, que personaxes hai no conto e calé o desenlace. Esto eh, requiere un tempo de reflexión sobre o conto. Non o facemos en ese tempo de lectura diaria, o facemos como outra actividade, igual que en outro momento, pois xogamos os dados, non? Eu digo, e agora vamos a falar eh, do que pasa no conto, e co libro, co soporte físico, por eso a mí me gusta tanto ter o libro dan, dia, ao lado, cando son nenos tan pequenos eu poño o apoio da portada, para que sepan de que conto estamos falando, eh, o analizamos, e eu recollo o que les medín. Estas primeiras descricións son moi pobres, Muy pobres. Pero he tenido a lado una batería de adjetivos que voy leyendo. Eso vamos a ver más detidamente cuando lleguemos a Anthony Brown. He tenido un listado de adjetivos. ¿Por qué tengo ese listado de adjetivos? Porque mi léxico es pobre, como o deles. Y si yo, así ahora, tengo que empezar a decir aquí adjetivos para describir esa árbore, pues también me voy a quedar en un lenguaje bastante pobre. Entonces, un apoyo que he tenido para poder ofrecerle. Yo ofrezco palabras y e él les escoge. Mm. Eh, descripción psicológica. ¿Cómo yo dice un niño de tres años? Mm. ¿Qué es la descripción psicológica? Esto que estamos viendo es feito en tres años. Y e digo, ¿cómo crees que es a por dentro? ¿Cómo se porta? ¿O qué siente? ¿Has cosas que fai? Entonces se empiezan a entender qué significa si es bueno o si es malo. Mm. Fundamentalmente eso, ¿no? eh, outros elementos máxicos da bruxa xo ten, personaxes... Eh, facer esta actividade leva moito tempo, porque primeiro a fase de lectura, pero a, esa primeira fase de lectura se superpón con outras propostas. Por exemplo, eu agora vou empezar a traballar co cómic, pero a fase de lectura do cómic nos vai a levar tranquilamente 15 días como pouco. como poco, y encima necesitamos ayuda para que nos vengan a leer cómics, porque o cómics sí que forzosamente hay que leerlo o mismo tiempo que o ves, o sea, forzosamente, ¿no? Y, y alguien se tiene que ir diciendo en dónde vamos para que veas a orden, na, de arriba a bajo, bueno, la altura de los bocadillos, todo eso. Entonces, esa fase de lectura, 15 días, tranquilamente. Y esto nos lleva más de una semana porque no puedo poner todos los días venga hoy analizamos este conto venga hoy este conto venga no hoy analizamos el eh, óbito bueno mañana el panel está ahí expuesto a su altura y pasado pues vamos a eh, los tres cerditos qué pasa con alumnado autónomo trazando trazan ellos ese trabajo que hago se pasa a fichas individuales ou de parella. Con nenos de tres anos, de catro anos, de cinco anos, incluso de primeiro, sobre todo se é no primeiro trimestre, esa parte a teño que facer eu. Se eu estou con alunado de primaria, eso xa non o fago eu. Fano eles. E xa eu podo pasar a un panel colectivo, pois as conclusións finais, pero xa podemos traballar en parella con unha plantilla en papel. En pareja, en pequeño grupo o cada uno que organice como quiera. ¿No se aprovecha este recurso para el trabajo de escritura libre? No, porque, no, no, explícate por qué, Rosa. Muy boa pregunta. Porque esto eh, tiene que ser legible, y si van escrituras, eh, tengo que transcribirlas. Yo tenía que transcribir todo que ponen en ELES y no tiene sentido, no es operativo. Para que ELES puedan acceder a de feito, espera. hai unha foto onde están mirando, bueno, ven despois. Eh, eles, este panel está ao seu altura, e de feito eles despois buscan palabras. Alta, bruxa, el lobo, eh, gato, e se non é escritura convencional, a teño que transcribir. E non, non tiene sentido. Entón, directamente escribo eu. Eh, cando fixemos os dos lobos, foi moi interesante, porque eu non fixen correctamente o que vos estou dicindo que hai que dicir. Eu non fixen un estudio previo de como se describe un animal. E mal, claro. saliu mal, claro. Salió mal. Esta é a primeira eh, descripción que fixeron dun dos lobos. Eh, é negro, orellas puntiagudas, cola negra e pouco peluda, ollos redondos, fuciño corto, ten moito pelo menos na cola, ten o cu queimado, vermelho e o nariz colorado. Ese, de casualidade, saleu ben. Pero no segundo é enorme, ollos rasgados, de pelaxe gris e blanco, ten fuciño longo e negros, dentes brancos e afiados, ten un xersei e calcetins. As descripcións teñen reglas e teñen normas. Siempre se describe de arriba a baixo e de dentro a fora. E un animal non se describe como unha persona. Pero es un oficio un estudio suficientemente interesante y profundo de cómo se describe un animal, y por eso sale así. Un animal no se describe así, se de otra forma. Entonces eu dicho a nenos, mirad, equivoquéme porque yo no supe guiar bien. Primero esto está desordenado, como mínimo vamos a ordenar y vamos a empezar siempre por la cabeza y después vamos a las características de cuerpo, ¿no? Entonces el siguiente animal. empezamos xa por eh, orden, non? Como son as orellas, como o fuciño, como son os ollos e obviamente os adxetivos que eu tiña para describir a unha persoa non sirven. E canto tempo me levou a min facer ese listado de adxetivos? Adxetivos para describir a cola, para describir o corpo, para describir as patas. É interesante, Rosa, que isto este sempre o seu acceso. Y de feito él mira, acaban de entrar y lo primero que iban era ver o panel, ¿no? Porque realmente estas propuestas enganchan. Y el mundo de los lobos y de las brujas pues estaba ahí, no nos o día a día, ¿no? Bueno, cúbrese el panel que queda ahí, y también aproveitamos para trabajar sistema de escritura. Aquí, eh, que propiedades traballamos do texto en esta fase de lectura facendo eso? A función, o modo de lectura e os personaxes. Na segunda fase, había que inventar as nosas bruxas, non? E aquí, eu necesito que interactúen o debuxo e a escritura. É fundamental, non? Eh, aquí o que facíamos, sobre todo nesta fase, é darlle recursos para esa historia final que iban a inventar, non? Si yo empezó a pensar en mi imaginación como é una bruja, se empezó a pensar características que van a repercutir en lo que va después. Se empiezo a pensar si quiero que se sea boa o si quiero que se sea mala. Si es mala, provoca un conflicto. Si es boa, resolvió. Eh, ¿Cómo quiero que se sea físicamente? Eh, aquí volvemos, tenemos que utilizar o que aprendimos con libro dos nombres. Recordad eso que vimos en la primera sesión. que o que hai que facer no primeiro trimestre é abrir o libro dos nomes e enseñar a traballar con esa palabra que é o seu nome para que con letras móviles aprendan a colocar e vexan que hai unha direccionalidade no sistema de escritura non? e que a veces non hai correspondencia entre a extensión da tarxeta e a extensión da palabra cando o faz con letras. Outro día estuve nun grupo de traballo De unas chicas que son amigas de, de Eva. Bueno, normalmente cada vez hago menos cosas de estas, pero bueno, mm -hmm. en eh, un grupo de chicas que está muy interesada y bueno, fomos. Entonces, a primera sesión Dinaeu, y fue muy parecida a que fijen aquí en Gándara. Y a semana pasada fomos, y esa sesión fijó a Eva. Y entonces, una de las chicas que está allí en Primero, mmm, dijo: Bueno, quería que me ayudárades porque. Bueno, ahora ya estamos entrando en el segundo trimestre y fue ya semana pasada, o yo ves la semana pasada. sea, la mayoría de grupo pues se ha evolucionado, pero hay un heno que veo de fuera y que no consigo que evolucione. Porque, por ejemplo, si yo pongo así la mamá como es de mamá, identifica. Si le pongo pa como es de papá, identifica. Pero si le pongo pu, ya no sabio qué pongo. E digo, pú, de que? De puñeta. <laughs> eh, digo, a ver, é que non lle das absolutamente ninguna estrategia para que ela poida saber que pon aí. Non cumple ninguna das reglas. Non tenga a cantidad de mínima de letras, que son tres. Non está contextualizada en nada. Nin siquiera nunha palabra. É unha sílaba illada. E fiera, entón, que fago? E eu, Os nomes. Tes tienes que hacer un libro dos de nombres. Decía que ni siquiera sabe las grafías. Libro dos nombres. Y entran todas. En primero de primaria. Y en segundo de primaria. Y en quinto de primaria. Bueno, en quinto ya puedes utilizar otros textos. ¿no? A letra de las canciones de Shakira Moto Mami. Tú quieres trabajar, mami, mi. Moto Mami. Y perreo, para adelante. <laughs> tienes que buscar un texto. Si traballas co libro dos nomes, estás facendo un texto enumerativo. E ese dálle dalle o seu nome, dalle os dos compañeros, dalle os dos pais, dalle das nais. Entón, cando aparezcas a sílaba pu, no medio de unha palabra que ten sentido, pode, eh, non, nos cando lemos non lemos todas as letras. Non lemos todas as letras. O noso golpe visual, como lectores que somos competentes do código, eh, non vedes eses que rulan por internet, que cambian todas las bogáis y ti sin embargo, leso que pongo texto, porque no leemos letra a letra. ¿no? Entonces, esto por favor, vos lo pido, eh, considerado como un recurso súper importante. Trabajamos con OME porque es la única palabra dotada de significatividad ¿eh? que le da un recurso estable de lectura y de escritura y que le sirve de base para poder intentar descifrar o que ponen las otras palabras. Es la única palabra potente que sirve para introducir la lectura y la escritura. Pues aproveitamos aquí, recordemos esa secuencia didáctica estable que hacemos de personajes de contos. Recordad, todos esos garabatos que empezaban a hacer cuando tenían tres años, sino como yo pido que dibujen una bruja. Esto que vos enseñábamos otro día, secuencia didáctica estable de personajes de contos que hacemos durante todo ciclo. en tres anos un día a semana, en catro anos no primeiro trimestre un día a semana, e logo vamos separando, e en cinco anos, unha vez cada quince días, unha vez ao mes, depende, eu aquí recollo o fruto dese traballo. Esta secuencia fixose no segundo trimestre de tres anos. Sí, no segundo trimestre de tres anos, senón como chegamos a facer estes dibuixos. Son brujas buenísimas, ¿no? Dibujar animales es mucho más difícil. Esto es una recogida de ideas previas, ¿no? De esos lobos y obviamente pues humanizados, ¿no? Hay que presentar eh, modelos y, y ensinar, ¿no? Eh, o esquema para dibujar un animal es completamente diferente o esquema para dibujar una persona. Eh, coloreamos en esta ocasión una... A otra vez que viñen, vos decía que, o mejor, en todo curso escolar, coloreábamos tres de buchos. Porque hay momentos donde colorear es interesante, como aquí, porque íbamos a editar un libro de contos de brujas, e íbamos a editar un libro de contos de lobos, y os queremos. Ven. Eh, ¿Qué os parece? ¿Que están bien coloreados, mal coloreados? pues debe de ser el segundo dibujo que colorean en todo o curso. ¿Por o fan ben? Y porque es potente, y porque se va a compartir con las familias, y porque vamos a editar un libro de aula, y porque aí ten sentido colorear. Entón, teño interés en facelo ben, non? É interesante ter un espacio para o traballo individual en interacción co adulto, non? É dicir, ese sitio pequeniño Donde cando vamos aí, xa saben que vamos a mm, tú comigo, traballar e eh, me dictas e eu escribo. Os espacios son interesantes, son necesarios e os espacios me poñen en situación. Eu si estou nas sala de espera do hospital xa estou nerviosa. Porque anticipo o que vai a pasar. É así. Y os espacios da aula tamén son importantes. Porque yo me voy a ese espacio y yo me cerebro, me pongo en situación de, de anticipar o qué vamos a hacer. Y estos son los sitios pequeños donde siempre hay actividades de escritura en pareja. Eh, ¿Dónde quito yo ese listado de adjetivos para describir a una bruja? Dos recursos educativos abiertos que publicamos, no proyecto Edia, Pablo y Maeseu. Somos escritores por primera vez y fotografía de contos. Son una mina. De recursos para aprender a ensinar a escribir un texto narrativo literario de cierta calidad: eh, cara, rostro, hoyos, mirada, boca, dentes, nariz, ellas, pelo. Eu teño diante y leo. ¿Cómo puede ser o rostro? Alongado, redondo, fermoso, agraciado, feo, agradable, expresivo, huesudo, malvado, enrugado. Yo a en mi orden, agraciado. ¿Y todos saben qué significa la palabra agraciado? A mitad de no. Digo, ¿Qué significará agraciado? Pues que guapa, que, que tenga un rostro agradable, que da gusto mirarlo. Pero a mí me interesa que incorporen a palabra agraciado y no que pongan guapa, fea. Cuando leemos hoyos. vamos a procurar non decir ninguna das palabras que xa dixemos. Redondos, rasgados, brillantes, apagados, azuis, verdes, escuros, como as sarténs. Porque co alumnado de primaria é moi interesante facer o listado con eles. Coller o dicionario e elaborar un listado de palabras para describir unha persoa. Un listado de palabras para describir un animal. E é interesante facelo con eles que se sean eles os que aportan ao listado. Os nenos de tres anos poden aportar vocabulario a este listado? Hombre, non digo que non poida haber algunha excepción, pero o habitual é que non, porque ainda non teñen recursos. En cinco anos, sí que xa fan aportacións ao listado. imos ver a evolución na primeira descripción de tres anos, ese mismo grupo en 4 e ese mismo grupo en cinco, yeah. eh, <coughs> o vestuario, o movimento, as unhas... Claro, por exemplo, as unhas é unha característica que aparece se describimos unha bruxa. Se describimos unha persona normal, non describes as unhas normalmente. Longas, afiadas, curtas, arrepiantes, curvas, puntiagudas... Estas son as alumnas de prácticas e alumnos que pasan por min e aprenden as estrategias que hai que facelo. Cando estamos sentados na mesa, temos... que de los docentes o listados de Estas descripciones son individuales, porque cada uno estaba caracterizando a su bruxa. Podemos buscar distintas estrategias de lectura, de escritura, si tenemos alumnado sea competente. Si he visto en una escuela, eso vamos a ver con de Anthony Brown, si he visto en una escuela como esta, pues o mejor, os los pequeños, se editan a un de quinto. é dicir, que o que pode facer de escribinte e de lector de adxetivos é o acompañante. Acompañante e infante. Eses vídeos que vos traigo é para ver como unha luna de quinto intervén con nenos de cinco anos para guiálos na escritura de un texto. Non? E é a que facía por min escribir. Porque todo isto, quen o ten que copiar? O docente a persoa adulta que está con eles. E isto é un suplicio. A descripción ainda pasa, pero logo os cuentitos. E con 25 en el aula. E no doce sempre teño unha crisis. E digo, non volvo a facer isto nunca máis. E isto me leva unha semana. Solo dedicada a iso. Eh, vamos a falar de por que é necesario facer contos individuais e contos grupais. E que, que aporta o conto grupal Y por qué es necesario ese conto individual. Estos son individuales, pero aquí ainda estábamos primero describiendo a su abrusia. Una descripción de un heno de tres años. Es mala porque come a los niños, sus ojos son azules y arrepiantes, con mirada que da miedo. Su nariz es longa y ganchuda, su boca es grande y con dientes de ferro, azules y cuadrados. Sus manos son ásperas y sus uñas afiladas para coger a los niños. Tiene pócimas para hacer magia con una cuchara. Tiene gato que se llama Nenita. Como no tiene escoba, va corriendo. <laughs> Egoísima. Que tenían tres años, segundo trimestre de tres años. Pero este o fruto de esa lectura, porque ves que los dentes de ferro es de regaña regañadentes. Que les o que fan es incorporar cosas de esos personajes que conhece, ¿no? ¿Cómo se describe un animal? Porque después ya... Xa... Ficen un estudio de texto y dicen: Vamos a ver, hay una frase para comenzar. Por ejemplo, los lobos viven en, e son mamíferos, son peces son aves. O tipo de animal, el grupo que pertenece: si es doméstico, si es salvaje, si es feroz, si es perigoso. O rasgos de su cuerpo y las partes destacables. Eh, esto lo vemos después. as habilidades e carácter do animal, ágil, ah, sagaz, tranquilo, xoguetón. Eu, en unha conversación normal, non te digo, ai, que sagaz, es que é un perro, é un perro super sagaz. <laughs> Gustaríame, non? Pero non teño ese léxico. E unha frase para terminar que expresa a nosa propia experiencia con ese animal, non? Podemos falar do tamaño. Grande, moi grande, mediano, pequeno, eh, pode compararse con outros animales ou con outras persoas, non? Por exemplo, isto é unha frase que dixeron eles, o gorila é algo máis alto que o home, moito máis recio e forte. Cuidado. Eh, como, con palabras diante para escoller. Eh, a cor, o pelo e o plumaxe, a alimentación, como se reproduce, como se desplaza, onde vive, entón despois as descripcións do lobo individuales foron moi melloradas, non? Eh, aspectos particulares, a boca, listado de adxetivos, como pode ser esa boca, como poden ser esas orellas delgadas, ergueitas, caídas, puntiagudas, afiadas, grandes, pequenas... Obviamente, estes adxetivos moitos non valen para describir as orellas de unha persoa, non? Cola, rabo... Aseguro que é unha actividade interesantísima facer a búsqueda de adxetivos para describir. Que exercicio máis difícil? De escritura, me da igual si no diccionario en papel, si no diccionario digital. Conste que los diccionarios en papel, si no se abusa de son atractivos. Nos gusta y esa historia de buscar una palabra y ver qué pone. Otra cosa es, o difícil que eras definiciones de diccionario, porque son muy técnicas. Y en concreto, asetivos para describir a un lobo, que era lo que íbamos a describirnos, ¿no? Como puede ser a cabeza. Cómo pueden ser los hoyos brillantes, amenazadores, asustados, as orellas, o ofucinio, afiado, prominente, achatado, os dentes Y e que esa palabra prominente la utilizaron ahora para describir los seres mitológicos, ¿no? Y e yo quedé alucinada porque digo guau, eso es objetivo, ¿no? Es un anteño ese léxico. Pero ellos son tan inteligentes que si están en contacto con esas palabras eh, oi, o incorporan, non? Mira, este é que me encanta, é un neno Excel, non? E entón cando eres pequeno, acompañas do corpo e porque non lle podedes ver a cara, non? De para falar do tamaño, non? Aí está Flavio, pois, igual. Eh, isto foi no ano, eh, o sea, a promoción que teño agora, fai tres cursos. Eles meditan e eu copio los dientes. afiados, ¿no? Eh, su cabeza es redonda, sus ojos rasgados y negros, su hocico achatado, la boca es corta y los dientes afilados, las orejas peludas y puntiagudas, es grande y musculoso, de color negro, el pelo suave y las uñas no son rasgadas, la cola poco peluda y baja, es bueno porque lo acariciaron, vive en una cueva. Eh, aquí hay incoherencia, ¿no? entre o adxetivo que utilizan e o que están dicindo. Eu digo, lle, mira, eso non vale. O sea, las uñas non son rasgadas. Como interviríades vos? Aceptando. Aceptándolo. Se o sea, é unha situación de escritura maravillosa donde manejan léxico. E se si este neno está en terceiro de primaria, que fago? Acepto a primeira escritura e o felicito. En una segunda revisión vamos a ver si los adjetivos que utilizó cambiaría algo. Sí cambiaría algo, porque estamos en un texto literario. Incorrecciones tampoco hay. A ver, uñas rasgadas, bueno, depende si tienes una enfermedad, a lo mejor. Tienes algún familiar que las tiene rayadas. ¿no? Invitaríamos a reflexionar sobre si hay otro adjetivo para las uñas. ¿Caleo adjetivo de esta descripción? que sepan las reglas de una descripción, el orden en el que se hacen y que incorporen léxico y que no repitan adjetivos. Ese adjetivo es 10. Una vez que eso está cumplido, queremos evolucionar la calidad de, de texto. Invitamos a reflexionar y eso es muy interesante hacerlo entre compañeros. En vez de tú el tuyo, cruzamos textos, tú el tuyo y tú el tuyo. con unha guía. Os nenos non poden revisar os textos se non teñen unha lista de observación, se non teñen unha lista de cotexo, ou se non teñen en que aspectos me teño que fixar. Como vai revisar un texto solo un neno? E iso se incorpora. Cando lle pedimos que revisen os seus textos, hai que darlle pautas de en que te tes que fijar. Se si é ortografía, pois fíjate, se puxetes ben, as verlle as Eh, si hay las h's o si hay las Js, tres aspectos y son suficientes eh, si es separación de palabras separación de palabras eh, si es puntuación puntuación él e incorporan cosas, dos contos que leeron. por eso es fundamental eh, es bueno porque lo acariciaron no eso es una reflexión sobre por qué el lobito bueno era malo por Primero era vos que acariciaban y luego cuando empezaron a agredirlo se convirtió en, en malo, ¿no? Y esa es escritura. Claro, esto a veces hay que creérselo, porque a mí me decía un día una compañera: es que tú los engañas, porque tú les dices que están escribiendo, es que están escribiendo. No es escritura convencional, pero ellos están haciendo un ejercicio. Eh, reflexivo de cómo levo a un signo gráfico estas palabras que te dicen a ti claro primero meditaron el examen y esto ahora se va dictándole eu a ellos y falando normal porque aquí no hay ninguna correspondencia esto es el dibujo de lobo Tengo vídeos de esta nena eh? es que esta es Sabedes deses nenos que, que que, que, que debeu de utilizar para facer os, os seus estudios? Pois pues é esta. Ela estaba me... Eu, eu leía o texto. No, non era certo, eu leía a chica de prácticas, Marta. Ela leía o texto, ela repetía a frase e es que la estou vendo, decía, la boca es grande y los dientes afilados. E estaba dibuixando, non me des que o dibuixo. Os ollos, a nariz, a boca, boísimo. Bueno, sí. E, eh, cando fais eh, unha actividade destas de escritura en parella, sempre hai moitos que están revoloteando e queren ver, non? Iso é o potente da interacción. E despois ven a parte de maquetación, que eu, como son moi maior xa, ainda fago analógica. Hai eh, maquetación digital alucinante. E ora xa, cada vez máis contos que os mandas a estas empresas que te lo sacan con tapas duras, personalizadas, non? Eso para o libro produto final creo que é interesantísimo facelo, non? Nos, a veces utilizamos unhas técnicas un pouco difíciles de levar despois a esa maquetación, o va de saber, non? Bueno, aí están escollendo eh, o fondo que tiña que ver coas bruxas para trazar a súa descripción, non? Esta é a escritura de Esther de este texto. Eh, e aí está ese, me parece que é Óscar, que vai a trazar a súa descripción. Facemos o dictado na orden inversa. Primeiro me ditan eles a min e eu escribo. É un dictado moi interesante porque eles apuran moito e eu digo, eh, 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 non vou tan rápido. Aprender a dictar é dificilísimo, é? Eh? É, é interesantísimo. Por que non poñedes os vosos alumnos a probar a dictar os compañeros? Vamos a falar do dictado. Dictado sí, dictado no, dictado en el currículum, dictado, bueno, en Francia el dictado otra vez. Además, a mí como hay asistente que le encanta ponerme nerviosa, en Francia volvieron a poner obligatorio el dictado en el currículum. Aquí ya va a llegar, ya, ya, ya. Y digo, vale, pues venga, dictado para adelante. ¿Para qué sirve el dictado? O dictado sirve para reflexionar sobre ortografía y separación de palabras. Sirve para eso. Porque me libera do contido. Yo no tengo que pensar en nada do que voy a poner. Tengo que poner o que ti me dis. La niña paseaba por el bosque. Tengo que reflexionar sobre si bosque es con B o con V, si la y niña van separados o si van juntos. Punto seguido. Seamos disti? Ahora que viene. Pues a ver que después de un punto tengo que empezar con mayúscula. O dictado es un ejercicio para que el alumnado reflexione sobre ortografía. ti quieres hacerlo? Adelante. Yo no quiero hacerlo. Atrás. Lo hago. Aquí está ¿no? ah, ahí está. Y primero dictaron éles A eso iba. Un neno que edita dicta a compañeros es un ejercicio muy interesante porque tiene que saber exactamente la función de la puntuación. Como lees esa frase quando va a haber unha coma, porque vas a decir coma. Como lees esa frase cando vai a haber un punto seguido. Como lees esa frase cando vai haber un punto e aparte. Como é o exercicio? Es Ten sentido facelo descontextualizado? Non, contextualizado, si. Sí. Primero un meles a min, son aquelas fotos que vistes, e ora dito eu o seu texto. E isto, hm, mm, entre anos despois non o fago co conto. O conto non o trazan, o paso é o ordenador. porque no te sentido? Es eh? demasiado pesado trabajo, ¿no? Mira, esto es buenísimo. Esa es escritura. O sea, está en aquel punto. Estamos en no el segundo trimestre de tres años. Y, después de estar escolarizado, o sea, casi seis meses, sigues sin diferenciar de bucho de escritura. Es la cara de lobo. Esto fue genial porque una de las escrituras más originales que vi en mi vida. Utilizó la primera letra de cada palabra. Es de Julia, ¿no? Aquí quería poner eh, a, eh, era a cabeza e eh, a cabeza e achatada. Os ojos brillantes e a boca. O sea, cada letra. Una palabra, pero hay correspondencia cuasílaba que inicia a, a palabra. ¿no? Hablábamos eh, antes de que siempre va para ello al lenguaje oral, al lenguaje escrita ahí al lenguaje a través del dibujo, ¿no? a representación. Preparamos fondos para poner los personajes. Bueno, las fotos son para que veáis dónde trabajo yo. ¿eh? Pero bueno, podes facer cousas interesantes aínda que os recursos non acompañen. E, e por que non escriben directamente eles? Porque se perdería a súa idea, porque non son capaces de recordar o que puxeron. E se non queda a través da miña escritura que nos sirve para afianzar a función da escritura que é recordar as palabras do meu pensamento, olvídano. Non poderíamos saber o que puxeron. Non, non me refiro a iso, me a que te vayan, ti vas eh, transcribir o que te vaneixo <coughs> les van a idea. Pero terían que ser capaces de facer unha descripción frase a frase, porque si cada vez que pon unha palabra eu transcribo rompo o proceso escritor. É dicir, si te entendo ben, eh? E, queres decir, imagínate, a boca é achatada, non? Pois pues el poñería a, a boca é achatada, os ollos brillantes... ¿En qué momento yo digo para? No, entonces transcribo. A boca, ¿no? Uh -huh. e achatada. E os hoyos brillantes. Esto no haciendo en tiempo real para que viera de eso tiempo que uno no tenía que estar calado pensando no que he dicho y no que viene a continuación. Puede ser que con algunos funcione, puede ser. Pero serían los mínimos, porque este lapsus temporal rompe a su a, o su discurso. Eh, si os hacemos palabra a palabra, más difícil todavía. Proba a hacerlo porque o hay algún neno que si se aten esa capacidad de... de eso se lleva sacando moditan a Minali, ¿eh? sacando moditán a Minali y yo tengo que ir a este ritmo, se tienen que ir recordando. o que queren decir, non? E, de feito, a veces temos que releer, volver atrás, para ver o que dixeron. E, tamén é que, cando eles, eu digo a boca é achatada, a veces eu xa teño que ler ese listado de adxetivos, porque senón non, non ponen achatada. Ponen... Ese neno decía que a boca era achatada, o fuciño, recordades? Eu estou lendo o listado de adxetivos. Como queres que se xa a boca? o fuciño, achatado, afiado, prominente, eh, Si que él tenía que parar, rompes o seu pensamiento. No somos capaces de hacerlo. Yo por lo menos no son. tenía que escribir a lo mejor a la velocidad de un taquígrafo para que este lapsus temporal no rompera o seu discurso. En otro tipo de cosas ya se fai. Por ejemplo, si escriben o título, escriben o título, no me lo dictan a mí y luego yo lo transcribo. Todo depende da extensión do texto que me van a dictar. cando el hongo transcripción indirecta. cando é corto e permite facer esa práctica, transcripción directa. E despois os silábicos pasalles, con este é moi fácil. Cando están na etapa silábica é moi duro, porque eles están facendo un ejercicio moi intenso de que palabra, que letra teño que poñer. Entón eu os libero completamente de pensar que poño como se pon. E, e non o que queremos é axudar. Pero ao millor con algún eno podes facer, eh? Eu aquí non habería ninguén con que isto fose fluido. Creo que non habería ninguén. Tamén é certo que non o provei, porque xa me parecía que os textos eran bastante longos. Di, sí. A, a miña pregunta a que ciclo que temos diferentes niveles. Primeiro, terceiro. De e todo, de terceiro que poden ir casi o seu ritmo, coa lista incluso os asetivos e tal pero cos de primeiro os que, está, os que están en transición xa falta, eh, imonos ao momento da transcripción para despois editarlo xa, o, sea, o paso previo de edición non? entón aí sí que pode apoiar o acompañante fa, facer a transcripción, despois editarlle de pero os autónomos o poden facer eles, non? Claro, El pode haber... claro, sí, ah. sí a ver, que pasa? que o alumnado normalmente hasta segundo de primaria ten o peso do código e necesitas que tamén evolucionen en código. Por eso é tan difícil. En infantil, tres y anos, e 4 anos, xa está claro que transcribe todo o docente. En cinco, xa queres que se xa máis autónomos. En primeiro, van avanzando máis todavía, pero ainda dependen de ese apoio. Entón, aí a intervención do adulto ainda ten que estar, porque ainda... Os de terceiro xa non teñen que facer tantas actividades de dominio do código, pero obviamente hai momentos donde hai actividades distintas, non para primeiro, segundo e terceiro, sino para ese alumnado que ainda está na hipótesis silábico-alfabética e ao mellor é un de primeiro que escribe alfabéticamente e un de segundo que ainda ten que estar en ese grupo. Entón, tes que diseñar actividades distintas con distintos objetivos detrás. Y con interacciones distintas. Hay momentos donde o acompañante tiene que facilitar yo trabajo a o pequeño para que no se sea pesado. Pero también es cierto que en la medida en que el alumnado es autónomo, asumes cada vez más peso a la hora de trazar. Es interesantísimo para una persona que acompaña a otra organizar o pensamiento para brindarte la ayuda que necesitas. Y aprender a, eh, aprender a ayudar y a acompañar no es fácil, porque no se trata de resolver, trátase de darte pistas para que che sirvan a ti de recurso. Es súper interesante, por eso es tan interesante las interacciones. Y vos trabajáis en contextos bua, maravillosos. El texto descriptivo es un texto en sí mismo. De feito, ahora, cando cheguemos ao final desto, e de saber como, eh, no primeiro trimestre, o texto que traballei de forma eh, específica foi a descripción. É un texto que hai que traballar sempre, o texto descritivo, porque o texto descriptivo enriquece os outros textos. En un texto literario hai máis descripción objetiva, onde podes inventar máis, e nos textos científicos hai descripción subjetiva un, o texto descriptivo nunca aparece solo, sempre aparece e inmerso en outros textos, non? e é fundamental. Sempre ten que haber un reto, un produto final. Se eu, a través da miña descripción, ten que adivinar que personaxes son, xa non teño que meterme nun conto. Pero é interesante que les vexan que esa descripción forma parte forzosamente do texto. Nun texto, por qué? Porque ti, cando vas a escribir un conto, un texto literario lees como un personaje y automáticamente te formas en la tu cabeza una idea de ese personaje. Es imprescindible o no inicio presentación do espacio, do tempo y do personaje principal y no hay otra forma de hacerlo más que a través de la descripción. Cuando se está trabajando en la descripción y ellos son los que te están dictando a ti. Ha Había un trabajo previo, ¿no? Con los Una, tabua. Una tabua. O trabajo previo donde introducimos por primera vez a descripción de Brucha o de Lobo en esa tabla. Y cuando te están dictando, tú ahí no interrumpes. No, copio o que les medí. No intervengo. Solo copio. Espera. Cuando uno no queda calado, aporto recursos. Entonces, ¿Cómo queres que sexa a cabeza? Redonda, ovalada, grande, alongada... Elige unha palabra desas. Ese neno é autor dese texto. Somos coautores, porque o ofrezo e ti escolles. Pero hai que dar recursos. Ah, e non falemos dos nenos de tres anos que non saben falar contándote un conto. E é interesante, porque ora eh, abre outra porta que hasta agora estaba pechada. Que pasa con esos nenos que pronuncian mal e que non os entendes? E que te están ditando e que copiar o que les din? E moitas veces, cando faces este tipo de actividades que son tan duras para o docente, eh, descubres canto saben os nenos, pero que ainda non saben transmitir e transformar na linguaxe oral. Como escribe un conto un neno que non sabe falar. Cuidado, eh? Falo roubando as palabras, porque a veces é así. Así pegada, pegada, pega. E a ver, pois venga, eh, que fórmula fixa queres? Bueno, que estou anticipando que vai a vir despois, non? Eh, que fórmula fixa queres que en vez de tipo, pois, venga, eh, había unha vez. Había unha vez genial, non? Aquí o personaxe, xa o sabemos, ou era un lobo, era unha bruxa. Había unha vez un lobo. Eh, entonces vamos a situarlo no espacio e no tempo. Eh, donde vivía? A veces eu lle dou con fotografías ese espacio e ese tempo. Ahora vamos. Pero era e un día, que pasou un día? A, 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 foi a algún sitio? Atopou alguén? Caeu, levantouse, Ouse. Ah, levantouse. E lle esa frase, mira, que pasada, canto fixemos. Un día, Había unha vez, no, había unha vez un lobo que un día levantouse. Wow, Xenial, eh? Roubas as palabras. Pero ese é o proceso. É dicir, porque ese primeiro conto xa é unha satisfacción personal tremenda. E logo o segundo sale mellor. E o terceiro sale mellor aínda. E en ese tempo, pois, pues, hai evolución, na expresión, na forma de falar, na linguaxe. Pero por eso empezamos aquí por tres anos. Porque é lo máis difícil é o máis difícil. Esta é a descripción, a E cando estás escribindo o cuento, aí sí que hacemos unha transcripción directa? Non. Eso non o facemos nunca. Por que? Eh, ten que ver co que lle decía a compañeira. Cando ti estás pensando nunha historia, estás centrado no contido da historia e te estás olvidando de si tes que poñer bosque con b ou con v. De si tes que separar caperucita de Roja ou se si van xuntas. Estou liberada do peso da escritura. Solo estou pensando que quero poñer. Solo en eso. Entón, con este alumnado que non é autónomo trazando, que están en estas etapas, sempre me dictan. Incluso cos nenos de primeiro, eu meditarían a min. Una vez que están liberados de que quero poner, facemos o proceso inverso. Eu che dicto a ti e ti pensas no que queres poner. Certo é que se si ti dictas silabeando eh a escritura es moi evolucionada, porque ti asumes por eles esa parte. Non é o mesmo neno que ten que escribir de forma autónoma o título dun conto, Eh, aquí, las aventuras de lobo malo, ¿no? Cuando están solos escribiendo, están éles silabeando, sin sus cabezas. As. Bueno, tengo un vídeo de esa mariña leyendo, o que la escribe silábica, que alucináis, como lo lee silábicamente, lo que puso silábico, ¿no? Que te que vayas diciendo, as, o A o S, a, ven, tú, escriben silábicos, incluso. ponen dúas na sílaba, porque ti estás facendo por eles a parte de sonorizar. Pero nos queremos leválos a que ese proceso se unifique. Que queres poñer? Como o pos? E despois presentalo e darlle forma lexible. Por eso sempre hai que facer a oportunidade de facer borradores. Escribe primeiro o grosso do teu conto. Sin revisar nada. Como te vou a revisar a ortografía En este texto que acabas de escribir. Non non debo. Claro que podo, pero é unha práctica mal feita, non debo, porque estabas concentrado no peso do contido da historia. Eu en que quero que te centres? No conflicto, na resolución, na descripción do personaxe, na situación no espacio e no tempo. Xa está, xa escribites outro conto. Mañá vamos a revisalo. En que quero que te, que te centres agora? Primeiro, na millora textual. O conflito está claro, eh, o personaxe principal quedou definido, perfecto. Pasado, nos vamos a centrar na revisión ortográfica. E agora, revisas. Pero todo isto no mismo papel, porque se si cada vez que o revisas o tes que volver pasar a limpio, nadie quere ser escritor. Todo isto no mismo papel, con cores distintas. Venga, pon aí en azul a palabra que engades. E se si tens que tachar, tachas. E se si tens que cambiar, cambias. Solo se pode pasar unha vez a limpio. Solo unha vez. Ou darche a posibilidade de que lo teclees al final e aí os cambios son fáciles. Pero é interesante que a primeira escritura se xa manual. Os procesos cognitivos que se activan Cuando escribes a man no tiene nada que ver con los procesos cognitivos, cuando tecleas. Y nos estamos en un momento donde hay que escribir y trazar a man Quería decir algo y se me fue. que tenía que ver con esto? Bueno, fue y se me. Tiene que ver con que me preguntaba el compañero, ah, ¿qué pasa con los mayores? Os mayores obviamente se le da un papel como este, escribía tu historia, ti solo. Faltan letras, non importa. As palabras teñen errores ortográficos, non importa. Solo te tes que concentrar no que queres poñer da historia. Eso é o que facemos nos polos pequenos. Ti dictasme a min e solo pensas na historia. Despois hai que ir á parte do código, porque sí que hai que evolucionar no código. Un neno que non evoluciona no código tampouco sabe escribir. Teñen que ser procesos para ellos. Como podemos traballar sistema de escritura aquí? Que fixen eu con nenos de tres anos? Cal era a palabra potente para compoñer con letras móviles? Bruxa e lobo. Solo unha. Que teño tres anos. Solo unha. E despois fixemos un montón de material deste. De emparellar os títulos coas portadas dos contos. Eh, en equipo, claro. De emparellar, aí xa estaban de facer cos contos que traballamos o título e os personaxes, e doutxas tarxetas, e detes te que buscar a que ten 4 letras, a que embeza como Lara, e que embeza como Lucía, e, a que termina por A, a que ten máis letras, a que ten menos. Esas son as palabras potentes para traballar código. En infantil hai que traballar código, en primeiro hai que traballar código, En segundo, muchas, muchas veces hay que trabajar código y a veces en tercero, cuarto y quinto, pues llega un alumno que por la razón que sea no estuvo escolarizado o estamos trabajando con un alumnado que tiene dificultades y necesita más apoyo y más acompañamiento. Insisto, si el alumno es de quinto o mejor no, trabajo caperucita roja, trabajo en las letras de la canción de Rosalía. Eh, esta es la fórmula que utilizamos para edición de esos contos individuales. Situación inicial estable, esto es o inicio. Todo esto es o nudo, complicación, nuevo elemento perturbador, resolución y este es o desenlace. Os, vos escritores, son capaces de desenvolver o nudo hasta o indecible, ¿no? Por eso hay libros de 500 páginas que sigues leyendo, que sigues leyendo. O que no podemos es poner a resolución de este conflicto aquí, porque si a ponemos aquí. todo o que veña despois xa non interesa lelo. Eso é importante. A resolución non aparece hasta o final. Eu vos vou a enseñar ahora exemplos de contos que teñen a calidade literaria que pode ter de un neno de tres anos, ou de un neno de catro, ou de un neno de cinco. E, que teñan calidade literaria, que quere decir? Que utilicen un léxico rico, que os tempos verbais sean coherentes, que introduzan o texto con unha fórmula fixa e que haxa unha boa estrutura. Eso é imprescindible. E, a recopilación das fórmulas fixas é outra das actividades que eu sempre fago cando empezo con un ciclo. E, nos nos recursos aportamos moitas fórmulas fixas e, de feito, eu tiro delas tamén. Pero é interesante que os nenos reflexionen sobre esa fórmula fixa que leemos. Eu leo moitísimos contos que teñen fórmula fixa Casi todos los de Oqua teñen, casi todos los de Calandraca teñen. Hay un montón de colecciones que tienen fórmula física. ¿Y por qué tan importante a fórmula física? Porque cuando tú empezas un conto con una fórmula física, automáticamente aparece un personaje. Si yo os digo, ¿había una vez? ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué había una vez? Un marciano. ¿Un marciano? ¿Había una vez? Un trasno. Un trasno. Nada. ¿Había una vez? Ya está. Ya tenemos o personaje. Ya tenemos o personaje. Ya está. Para eso sirve trabajar a fórmula física. ¿no? Eh, bueno, en las familias, en internet, yo siempre le pregunto a las familias, mandamos una nota, eh, a veces las escriben ELES, a veces las escribo EU. Mm, y es normalmente. hai unha vinculación afectiva moi potente coa fórmula fixa que trouxeron da casa. E cando despois escriben o seu conto, queren poñer a que trouxeron. E, bueno, estes son os recursos que temos e isto todo está ali. Todo este listado de fórmulas fixas de inicio está ali. Pois eu utilizo moitas veces cuadros para que sirvan ou para xerar outros persoaxes ou para eh, situar os espacios, non? Eh, aquí había muchos cuadros de Nai, de Maruja Mayo, de Gustav Kling. El ESIR es un proceso cognitivo superior. Es decir, cuando tú me ofreces una batería de recursos y yo tengo que elegir, esa actividad de mental que estoy haciendo es muy interesante. Porque muchas veces el ESIR es muy difícil. Y no sé, no sé, dame tú, dime tú. No, no, tú eliges escogían un cuadro y ese cuadro que se era bueno, estaban escogidos y seleccionados eh, con la idea de que aportaran personajes. Esos cuadros aportaban otro personaje. Las escrituras fueron individuales y donde os guiaba una fórmula de estructura de Adán. Es decir, fórmula fija de comienzo, había una vez. Eras una vez detrás de las siete montañas, detrás de los siete ríos, bueno, cada unha que escollera, no? cando, as, como era, cando as galiñas tiñan dentes e arras pelo, hai nas preciosas, nos tempos de Mari Castaña, mm -hmm. vai as fórmulas de inicio de conto, super bonitas. Eh, o personaxe xo sabíamos, a bruxa ou o lobo. Como era? Cando facemos un traballo de descripción grupal do personaxe principal, automáticamente se mete aí. Había un lobo, era Y ese trabajo que hicimos grupal. O vamos a ver. Cuando no fue grupal, tienes que decir cuatro o cinco cosas de cómo es a tu abrucha. Y e apareció primero conector, que es un día. Ese un día introduce un conflicto. Un día, de repente, pero, en todos los contos hay un pero, introduce un conflicto. Hay un problema. Eh, hay unos contos que vamos a ver después también. En eh, los Nosorreas están las eh, 21 fórmulas, 21 o 31, no recuerdo, de conflicto de Valery Prop. Valery Pro fue un escritor ruso que escribió Morfología del Cuento, yo creo que en no el año 1950 o algo así, porque a veces a mí cuando me encanta bibliografía. Eh, Innovadora, digo, ¿innovadora o actualizada? Porque actualizadas son libros de FAI 50 años. Bueno, pues el FAI, una relación de posibles, hizo un análisis de todos los conflictos que aparecían en las historias universales de la literatura y en los contos. ¿no? Pois que hai un afastamento, pois que se vai alguén a luchar a batallas, que hai un ataque, que hai unha pérdida, que hai un casamento, que hai... Entón, se eu non teño recursos como docente, o que fago é tirar. O vades a ver como fai unha nena de quinto que ides a flipar. Esto é o cuadro que escolleu, esta é a súa bruxa, e aquí están os conectores que eu lle ofrezco para que a súa historia evolucione pola estrutura. La bruja que se llamaba Maruja. Obviamente, o título ponse después de ter escrito o conto. En tiempos de Mari Castaña había una bruja mala porque comía a los niños. Tenía la boca grande y los dientes pequeñitos para comer mejor. Breve descripción del personaje principal. Un día la bruja se encontró a su mamá en un columpio que le ofreció el cuadro y le dijo que no la quería. De repente, la bruja se metió en el agua para ver los tiburones y lo consiguió. Estos le mordieron y ella se murió. Finalmente, vamos a cerrar situación final. Se convirtió en mala porque se hizo amiga de los tiburones y fueron felices y comieron perdices. <laughs> es brillante, que ten Claro, estos conectores son a clave para que os guíe por la estructura. Se pierden, son dispersos, algún no sabe qué decir, y entonces esas son las palabras claves que yo digo. Siempre empezo por un día, siempre sigo por entonces, de repente, pero y aparece finalmente. ¿no? Eh, hay una estrategia que, que íbamos a hacer en aquel papel continuo, después veremos si abademos o no que de Gianni Rodari, Gianni Rodari llamaba allí el punto mágico y Silvia de la Coan llamaba a Ruta en un libro. ¿Pues aportada portada un libro? No. Bueno, esto es lo que quería hacer con vos. Después veremos si da tiempo o, o non da tempo, no da eh, tiempo. Todo empieza con este punto. Y cada neno, da aula y do grupo en un papel continuo, fae un trazo. O trazo que quiere. E paramos en outro punto. Todos os da aula teñen que ter aí o seu trocito de papel. e convertimos isto nunha historia. Eh eles van dicindo o que queren que sexa cada unha das cousas que vimos. Entón isto convertímolo en unha montaña, nunha ponte, nun bosque, nun lago con peixes e un cocodrilo, bueno, é que a veces me piden cousas que tamén... <laughs> nun pobo, había unha muller policía, unhas vías de tren, e acababan con unha cabra cabresa. <laughs> eh, tiñamos que facer un conto colectivo para... Mm, hai unha un actividade que fallo o equipo de dinamización lingüística que facemos un concurso de contos en todo o cole, e eh, hai que facer un colectivo por aula. Estes contos se cuelgan na página web, ou poden ler as familias, todos os compañeros, e votamos a ver cal nos gusta máis. Non? Entón, nos aquí fixemos un conto colectivo. Despois dos contos individuais, xa, xa sabía eu aquela idea que quería contar. Por que o conto colectivo se fai despois dos individuais e non primeiro o, o colectivo e despois os individuais? porque si facemos primeiro conto colectivo, os individuais son versións deste conto. Utilizamos este conto colectivo para facer esa reflexión e mellora textual, donde aquí reflexionamos sobre que podemos cambiar, repetimos moito unha palabra, ese conto colectivo eu escribo non cerado, aquí eu dáballe o espacio, porque cada un escollía unha foto, De un paisaje diferente y se era o sitio donde iba a transcurrir acción. Había paisajes nevados, había desertos, había bosques y cada uno escogía en donde iba a situar su personaje. Eh, estos son contos de lobos. aquellos que vos leí, aquel que vos acabo de leer era de brujas. Este es una de las versiones de los contos de lobos. Esto é a situación donde eles me dictan a min o conto. E ten que ver co que lle quería decir aquí a, a compañeira que falábamos antes. Vedes que está marcado os conectores. Este é o borrador que eu fago. Procuro escribir en mayúsculas porque eles me están vixeando. E además, máis, non pusiste ninguna mía. E digo, bueno, pois pues a ver se si sale algún a T ou a ver se si sale algún a S. A ver, voume esforzar. Ou a veces din, esto que le traes? E eu, pois é unha mal feita. E por que a mal? Porque estou escribindo rápido. Isto sí. obliga a eles a, na súa memoria, recordar o texto. Pero só teñen que concentrarse en recordar o texto e respetar o meu ritmo de escribinte. En ese sentido é interesantísimo que eles me dicten a min. Eu marco os conectores e dime, por que fases es cuadrados? E eu digo, porque para non repetilo, para no decir dos veces. Y que, bueno, ellos aceptan todas mis explicaciones. Claro, porque yo digo, ah, allí dicen un día, o ya dicen pero, o ya digo entonces, o ya digo de repente, ¿no? Salen historias que después ellos no trazan. ¿Por qué no le pido que ellos pasen, igual que sí que fijen cuál descripción, y ten, esto era lo que yo quería decir a ella, ¿por qué no le pido que ellos tracen este texto con a hipótesis en la que están? porque sería un traballo excesivo. Porque isto iría en detrimento da extensión dos textos posteriores que lle pida que escriban. Porque si saben que despois de esta producción textual vai haber un esforzo tan grande de ter que trazar un texto tan extenso, recordade que teñen tres anos, o seguinte conto que fagan vai a ter tres líneas. Eso eu teño visto sobre todo con alunado de primaria. Nenos e nenos que escribían uns textos alucinantes, os acortaron porque teñen que pasalo a limpio tres veces. Porque cada vez que a persoa, vou a decir, a persoa que yo revisa, que habitualmente é a docente, lle pon algo que ten que cambiar, lle obliga a pasalo a limpio Para hacer la siguiente revisión. Y eso no quiere hacerlo ningún. Nunca ningún. Eh, había una vez un lobo que vivía con una momia en una ciudad. Fórmula fija, presentación de personaje y presentación de espacio. Un día la momia y el lobo fueron en tren a los árboles. Entonces se perdieron y había un zorrito. Les dijo que tenían que escapar porque venía un lobo gigantesco. Pero de repente se lo paparon. La policía también votó al lobo gigantesco, porque la cabra cabresa también mató al lobo gigantesco. La cabra era amiga del lobo y de la momia. Volvieron a la pirámide e hicieron un castillo. Colorado colorín, este cuento llegó a su fin. ¿Qué trazan ellos o título? Porque o título se pone después dos contos, ¿no? Ellos están. Vuelvo a leerles o conto. e les din, ah, pois pues, le quero poner este título, e o trazado é o título. Estos son as ilustracións, hai que ler todos eses contos individuais, obviamente, para compartilos, e donde facemos a millora e revisión do texto? No conto colectivo. Por que eu non fago a millora e a revisión un a un cos textos individuales? Porque teño 25 alumnos, e sería un traballo inconmensurable. Esto en primaria, hai centos de estrategias, non en primaria, vou a cambiar as palabras porque eu tamén estou utilizando aos términos que non son exactos. Con alunado autónomo, que xa se pode liberar do peso do código, podemos facer un intercambio de textos para, con unha lista de observación de en que aspectos me teño que fixar, revisalo e axudar a milloralo. ¿Por qué es interesante libe, eh, revisar o texto de un compañero más que revisar o meu propio? Porque son mucho más duro y mucho más riguroso. Sin piedad, reviso o teu texto y te digo todo que está mal. Sin piedad, porque estoy asumiendo un rol muy importante que é o de supervisor, do texto de otro. ¿no? eh non repetimos palabras, eh buscamos sinónimos. Todos os nenos e nenas se implican exactamente coa mesma pasión nas actividades e as propostas que facemos, non. En ningunha, eh. En ningunha. Todos os nenos e nenas son participativos e aportan a eses traballos de gran grupo, non. Ainda así é interesante facelo, porque están compartindo tempo, espacio e aprendizaxe cos iguais e se están beneficiando das aportacións dos compañeros e están presenciando situacións onde teñen modelos de iguais de nenos que participan, de nenos que aportan, de nenos que revisan textos. La presencia del objeto no garantiza su desconocimiento, su conocimiento, perdón, pero la ausencia sí que garantiza el desconocimiento, ¿no? Bueno, este o texto colectivo, a ilustración colectiva, eh, hay un dossier individual donde llevan a descripción y eh, o conto, ¿no? Bueno, a avaliación. Este conto se fichó curso siguiente. Todo, todas. ¿Sabes que queiras. Si sí, hay una regla, pero por ejemplo, en la experiencia que tenemos aquí, que había grupos, no un grupo, había grupos de dos, de tres, dos enenas, otros individuales. Bueno, cuatro, cinco, seis, Cuarto o quinto es esto. Cuarto eh, quinto es esto. O que hacían, algunos optaron por poner primero la descripción de los personajes, que es el dibujo, el dibujo filmado, y después iban con contador. Otros no, otros metieron la descripción dentro del contador. Entonces, hay una regla. Sí, a regla é collera a convencionalidade e a universalidade. Vamos a observar como está os contos, se os vamos a editar e van a ter uso social. Ti ves algún conto donde este a descripción coa foto e logo veño o texto? No. A reflexión que vos invito a facer é cal é cale a convencionalidade respecto ao texto. Eu podo facer eso e non pasa nada porque de feito vades saber aquí como traballamos a descripción do personaxe, pero despois esa descripción se meteu no texto. É unha pregunta moi interesante, porque quizás foi unha descripción excesivamente longa para ir incorporada no texto, pero eso foi no texto colectivo. É interesante, que se pode, o interesante é reflexionar con eles, é dicir, se o poñemos aquí, ¿Qué quiere decir y qué pasa? Si lo inmerso no texto, ¿qué pasa? A descripción ella misma, crear esas situaciones donde vos le a debatir, ¿cale a mayor opción y propuesta? Muy interesante la pregunta. Bueno, repetimos esto, curso siguiente, con los mismos alumnos en cuatro años, ¿no? También para participar en ¿no? el concurso eh, DOCOLE, de equipo de dinamización lingüística. Fixemos unha ruta, aquí xa sabían que íbamos a facer con ese trazo, apareceron outros personaxes, e esta é a descripción do personaxe principal. Okay. Son os mesmos nenos que describiron o lobo o curso pasado. Quén fai ¿Qué dibuixo? os dibuixos? Os Claro, claro, era lo que íbamos ah, a facer allí en aquel papel. Vale. Eses dibuixo os fagos eu, con máis pena que gloria, pero yo. Se si tuviera un alumno acompañante que dibujara moi ben, pois pues o faría moi ben. Aquí van os recursos, pero eles non xuzgan a calidade do debuxo non? Esta ruta o que fai é que aporta personaxes e espacios. Eu quería facelo con vos para que víramos en que medida hai que decir, non, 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 ya non necesitamos máis espacios, que xa temos moitos, o que necesitamos é un personaxe. Ou ao revés, non, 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 xa non necesitamos tantos personaxes o que necesitamos é cambiar de espacio. Eso es lo que aprendes con la práctica, que sea algo equilibrado, porque si no, o sea, o lobo que pasa por la playa, por el bosque, por el desierto, por Gándara, por Lalín, por Vigo, por Coruña, porque a veces ellos son repetitivos, un fallo, una aportación y da una idea, y los otros todos lo mismo, pero cambiando algo. ¿no? Entonces ahí es donde yo tengo que intervir Esta es la descripción de un monstruo, que o debucho pongo después porque o debucho oficineo. A cabeza era angulosa, tiña tres ollos rasgados, pestanas curtas, tellas poboadas e o ceño fruncido porque está enfadado. O nariz aguileño como o pico dun loro, a boca terrorífica con babas e dentes afiados como colmillos, as orellas son puntiagudas e o pelo longo, rizado e rebelde. O corpo robusto, forte e áxil, os brazos son musculosos e os abdominais moi marcados, as mans grandes con oito dedos e unhas como garras de gato afiadas como seus dentes. Las pernas son robustas y los pies peludos. Es un monstruo enorme, trabajador porque es musculoso y también bruto porque está enfadado. Un año después de Facera Descripción dos de Lobos, segundo trimestre de cuatro años. Ellos iban meditando y yo debuchaba, no escribía. pero sí que interves en son muy repetitivas. ¿no? Sí. Se van siempre a lugares o personas. <coughs> É que hai que intervir porque hai que reconducir eso. É decir, eles nos queremos eh, motiválos e queremos que sintan que son capaces. Pero eso non quere decir que hai que aceptar todo o que fan. O que hai que saber é cando é o momento de intervir. Non é cando me estás facendo o teu primeiro eh, dictado. Pero cando ti faz prácticas de revisión colectiva, non o toman como nada personal porque saben que os textos se revisan. Y que no es solo a ti o solo a ti o solo a ti, es que escribimos algo y yo podemos mejorar. E entonces eh, hay que reconducir, porque si no, a veces eso va eh. a irse. ¿Dónde está mi evolución personal? no que aprendí a mejoraros es los textos. Eso o aprendes eh, a base de hacer mm, cosas, e ir a cursos y e estar consciente que comparte a sus estrategias, ¿no? Pero hay momentos que sí que hay que intervir, porque sabes que no vayas a ir nada. Por mucho que la ruta dé un recurso fantástico, ¿no? Un monstruo siempre da un show tremendo. No, tuvimos atención que hay mucho, ¿por qué estar, hay algún adjetivo ligado a un por qué? Y, y hay una guía de que tú les, les, ¿y por qué? E intentamos introducir a comparación también. Hay un paso adelante brutal, no texto, que es a comparación. Como colmillos, como garras de gato afiadas, como seus dentes. Este texto se puede mejorar, obviamente, pero intentamos introducir esa comparación metafórica que o que sirve de recurso estilístico cuando falso texto literario. ¿no? Sus dientes blancos como perlas que iluminaban en la noche oscura, como el ébano, no sé qué, no sé cuánto. Eufaguas preguntas. Pueden ser blancos como, pueden ser afiadas como, pueden ser como, y tenemos que tener o lado listado de adjetivos. ¿eh? Yo no sobrevivo sin esa folla. ¿eh? Sí. Y además, pásame que hay momentos donde consigo casi memorizarla, pero pues la olvido. O sea, la siguiente vez que vuelvo, ese, lista, ese papel vive pegado a mí, o listado de adjetivos, y yo leo adjetivos. Por ejemplo, ahora describimos seres mitológicos y entonces... houbo que buscar outra batería de asetivos de personaxes que daban medo, porque tiña que ser, foi polo Samaín, que tiñan que dar medo. Que asetivos podes poñerlle unha persona que asusta e que dá medo? Eu, se non teño ese listado, te puedo decir tres. Cocal non axudo moito ao meu alumnado. Eu non teño recursos personales, non os teño, teño que buscar soporte e axuda. E, esto é Aquí os nenos o que trazaron, xa estamos en 4 anos, son os mismos, por eso quixen poñer as fotos, que o curso anterior facían todas aquelas bolitas, culebritas e aquellas bocas e que confendían dibujo e escritura, son os mismos, é o mismo grupo de alumnos. E aquí o que trazaron foi a fórmula fija de principio que escolleron para iniciar o conto e despois o título. E vedes que hai escrituras, esta era a nena que escribía, cada palabra con, un, con unha letra, non? Coa, coa, coa da primeira coa da primeira sílaba, xa si casi escribía alfabéticamente. Vedes a transcripción, se si escribe coa hipótesis silábica alfabética, solo transcribo donde é necesario. Eh, se si é silábica, sílaba sílaba, eh, de baixo. Aquí xa non hai ninguna escritura presilábica indeterminada. Entón, ora, vou a retomar a pregunta que me facías antes. Con un neno que escribe en esta etapa, poderíamos cambiar, cambiar a estrategia e que foran trazando que eu fora trazando a medida que eles me dictan. O nivel de dominio de memoria do texto moitas veces non ten que ver coa hipótesis coa que ti xa eres capaz de, de trazar. Eles evolucionaron moitísimo nas hipótesis coa que trazan. Pero outro proceso de producción textual melloraron, pero sigue sendo igual eh, a pesar de que eles non se adiran un salto grande en dominio do código, cando me dictan o conto a min, o proceso o facemos igual. Eles me dictan, pero se si eu lle dicto a eles, aquí sí que se paran moitísimo a pensar cal quero poñer. Xa non vale unha bolita, unha rayita, unha culebrita, e iso é un esforzo eh, tremendo. Aquí ellos escriben autónomamente, ya no hubo dictado, cada uno escogió la fórmula que quería y e después ellos me digo que pusieron, pero esto permite que su memoria me diga, no, yo escollín había una vez, eu escogí cuando Arras tenía dientes, yo los tempos de Mari Castaña y e eso sí que os recordan, no me lo dictaron a mí y lo escribieron directamente. Aquí trazaron o título dos seus contos, este é o conto final, colectivo, insisto, os individuais os escribimos antes do colectivo, por que non servía o mesmo título para todos os contos? Todos os contos se titulaban o, Monto, o monstro aventureiro. Por que todos escribiron o título o mesmo título? Que puxemos despois de poñese un título ao conto colectivo? Porque no servía el mismo título para todos los cuentos. Porque las historias son similares. Porque el personaje principal es el mismo que el monstruo. Y porque pasaba acción en los mismos sitios y con los mismos personajes. Eso es genial de esta técnica. ¿eh? Porque si no, volver a leerlo todos uno a uno, a ti, sentaditos los dos, muy cerca uno del otro. Y ver qué título quieres poner, leva, bueno, con 25 le va tiempo, ¿no? ¿Por qué pongo esta foto? Porque son momentos de vínculo súper potentes entre él y Maiseu. A veces, cuando hablamos de motivación y, y que yo tengo que ser súper divertida, a veces son yo, otras veces no son nada divertida. Yo creo que a motivación es motivación intrínseca, motivación cara a aprendizaje. Yo no soy una animadora que tengo que conseguir que los nenos pasen todo día en la escuela, como en el parque de bolas. Eso lo tengo clarísimo. Mi papel non é ese, no es ese. Y tenemos momentos mágicos donde o pasamos muy bien y estamos haciendo un trabajo difícil. ¿Por qué o pasamos bien? Porque qué un trabajo potente? Porque es significativo, porque está contextualizado, porque estos contos se van a publicar, porque estos contos se van a compartir, porque estos contos se van a leer y, sobre todo, porque os van a llevar para casa. ¿no? este mariña, estoy tentada de quitar ya foto. ¿no? Eh, eu parece que no son nada tecnológica, pero también hacemos cosas con tecnología. eh, a veces trazan os títulos e é unha reflexión superinteresante, non? Ir ao ordenador, eh, a digitalización do conto, aquí foi un colás, as fotos as, as fixeron co teléfono móvil. Obviamente, o libro que editamos non foi coas fotos que fixeron eles, despois eu fixen unha boa, pero eles eso non saben. Eles sinten que foron os que maquetaron a, a ilustración, non? Este é o noso álbum ilustrado, ten gardas, e foi todo coa técnica de colás, utilizando catálogos de eh, muestrarios de papeles de pared. Que temos unha mamá que é decoradora e nos los dá e son unha pasada. Nun lugar misterioso, unha loite de lúa chea, cando caía chocolate do ceo e os animais falaban, cantas fórmulas fijas de inicio hai aquí? Tres. Pero non había consenso e entonces vamos a ver se si somos capaces de hilar tres. A descripción do monstruo, Muy interesante a, a tu pregunta, muy, muy interesante. Claro, aquí metimos, hay un monstruo, pobre hijo, ¿no? Pero que este monstruo era así, ¿por qué les me iban dictando a descripción? Y entonces eu dibuchaba cuando les falaban de cómo querían que fuera para ver si realmente eso era un monstruo o no era. Bueno, sed piadosos conmigo. Eh, pero es muy interesante si sería bo que esa descripción tan boa no formara parte de texto. Yo eh, creo que sí, pero es una reflexión que me elevo, porque omi es excesivamente longa. Sí. Es eh, muy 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 boa, muy muy, muy boa, pero cuando ti escribes un conto, tampoco hay fa falta bueno menos en memorias de África que aquellas descripciones las pasas porque son demasiado longas no excesivas muy interesante bueno nada los conflictos que aparecen un día vaya a Grecia topan unos amigos cada neno ficho ilustraciosa, ahí están todos representados eh, luego vamos a ver características del álbum ilustrado o personajes siempre tienen que ser lo mismo no puede cambiar es decir no puede ser en la página 1 un personaje y en la página 2 otro e eh, tiña unhas pernas moi fortes, foi cazar un lobo, logo mordeu un tiburón, pero os amigos salvaron, o levaron ao castelo e finalmente foi a cama a dormir e a historia volveu a empezar. Pechamos as gardas de contraportada, poñemos os autores e xa para pechar esta parte. Eh, aquí solo o único que fixemos foi a descripción, É interesante traballar a descripción como texto, por suposto. Desta vez, eh, o que fixo o equipo de dinamización foi propoñer como texto a descripción. Eh, no Monteviso, en Santiago, puxeron unhas figuras de seres mitolóxicos da mitoloxía galega. E hai unhas rutas, son moi accesibles, e cada aula elegía de todo o colegio, sea infantil e primaria, escollía un, un dos personaxes, tiña que traballar a descripción e gravamos unhos vídeos donde mm, contaban a descripción dese de texto sin decir o nome e os demais tiñamos que adivinar que personaje, que personaxe era. É a descripción sin nada máis. Estamos en cinco anos e son os mismos nenos que describiron ao lobo e son os mismos nenos que describiron ao monstruo aventureiro. Eh, foi super interesante. Bueno, este é o vídeo está na web do cole. Este é o personaxe que escollemos nós, Urco, sempre interactuando as linguaxes. Eh, o que debuxo, o que podo representar a través do debuxo e o que vexo. Esos son todos os urcos. E isto foi o texto que fixemos. E aquí pasou unha cousa interesantísima. Claro, Xulia e Carlota foron as elexidas porque son as únicas nenas que falan galego con fluidez. As únicas de toda a clase. Non? E os demais non son capaces de falar galego. Non son capaces. Respetan o galego, valoran a lingua, pero non son capaces de facer un texto como ese. Claro, nos pusieron un condicionante e que o vídeo non podía durar de cada aula máis de 30 segundos. Entón, O texto que fixemos era moi longo. Bueno, vos lo vou a ler. Está en colorines, déixame ver que outras fotos puxe, no, teño que facela en esta. Está en colorines para que vexades as aportacións que vamos facendo a medida que eles din. Eu primeiro recollín todo o que foi saindo. Xa era de bastante calidade, pero estaba desordenado. Xa sabíamos describir unha persoa, xa sabíamos describir un animal, que era o lobo, Eh, estaba desordenado. Non empezamos polo pelaxe, non empezamos, pero sí que empezamos por este personaxe vive no mar. Vistes que dimos un paso adiante con respeto ao que facíamos do lobo. non? Cando sae do mar, si te atopas con e o miras os ollos, nunha revisión dicíamos hombre, cando sae do mar, millor, non? Cando sae das olas. Fomos mellorando a calidade textual do do, da descripción que despois salemos, pero Julia Jul, Julia e Carlota non podían decir todo isto porque non cabía. E entón que facíamos? Pois tiñan que facer un resumo. Entón marcamos en vermello o que a todos nos parecía que era imprescindible decir de, de Urco, non? E que elas o contaran no vídeo. Eu tacho, Bueno, cando vayan para primeiro estes, me comen. Tachan, fan cruces, collen colores, poñen flechas, destrozan os textos para darlle mellor calidad. Cos tipes gastarán un o día. Este texto, eu diante deles, o pasei a limpio. Y finalmente ese texto también lo pasamos a ordenador. Y por parellas, con una plantilla, o que tenían que hacer era describir de a Urco, por parellas. Y podían hablar lo que quisieran. Fue interesantísimo las discusiones que había, porque esto era escritura directa. Cando transcribí después. Y aquí tenían que cuatro, cinco o seis líneas para escribir, ¿no? Esto es boísimo. Porque los dos escriben con hipótesis silábica. ¿no? Y entonces estaban poniendo urco. Y Dani puso a C. Pero Mariña quería poner a O. Y entonces tengo unas fotos de Mariña donde está. o, ¡Oh! Así. Que no y Más me decía. Tere, hay un a O. E Dani no na quiere poner. Y Dani decía allí. ¡Co, co, co! La C. ¡Co! Bueno, estuvieron ahí discutiendo. ¿Y si o Omillor van a las dúas? ¿Qué vos parece? Si ponedes a C y a O. Sí, pero nada, ¿no? Eh, bueno, espera. Este personaje vive en Omar. Cuando salidas solas y si te atopas con él o miras los hoyos, atrae a mala suerte. Ni ataca ni come enos enenas. Si te quieres achegar a él, no te deis ya. Es salvaje, acuático y terrestre. A su cabeza es angulosa. Los hoyos son rasgados. de cor vermella alaranxada como os mofletes de Picacho. Non ten pupila, a súa mirada é siniestra e asusta. As orellas son puntiagudas como as do Conde Drácula, as da Moura ou as do Tardo, que son outros personaxes mitolóxicos, tanto como unha tesoura, un coitelo ou o corno dun unicornio. O fuciño é ganchudo con dentes afiados. Na súa cabeza destacan uns cornos prominentes, lisos, duros e resistentes. O seu corpo é xigante, musculoso, flexible, robusto e peludo de cor negra. Está atrapado por unhas cadeas pesadas, fortes e longas que arrastra e te avisan de que está cerca. Yo me derrito, directamente. Pero aquí hai todo un proceso detrás de ofrecer listado de asetivos, batería de asetivos, facer a descripción para compartir, e isto xa non o vemos, xa acabamos, que é outra opción moi interesante para empezar a escribir contos é coller unha curta de animación e vos inventar o texto. Eh, creo que é interesante recordar por que se celebra o Día da Paz, as palomas de Picasso, ver a historia de Picasso, a evolución da paloma, todo eso, non? Pero creo que ya eso de pintar palomas, colorear palomas e todo aquello, creo que nos ten que invitar a reflexionar sobre si se ten sentido facelo ou non. Esta é unha curta que escollimos o curso pasado, moi interesante, eh, señor indiferente, eu a pasei a fotogramas, a compartimos todo infantil, Estaban allí expuestos, claro, a curta es sin son. Entonces, lo que hicimos fue construir una historia a partir de. Mm, a curta de animación. Pero esto fue antes de Monstruo Aventureiro. O sea, este Nenos, o el primer conto que escribieron fue O Contos de Lobos. Y el segundo conto que escribimos fue eh, Señor Indiferente y fue colectivo. porque en contos colectivos é donde eu fago máis eh, intervención de mellora dos textos e de revisión dos borradores. Pero eh, foi moi fácil, moi fácil, porque a propia curta, a propia curta xa viña eh, fiado, con conflito, con desenlace e con resolución. E é moi interesante tamén a veces utilizar cadros para que sean os xeradores de contos. Por exemplo, a la danza de Matís, é un dos cadros superinteresantes. É eh, Guerra en Corea, de Picasso, porque teñen personaxes moi definidos en un espacio e que dá moito xogo para ver que pasa aí. A veces non é fácil atopar ese momento xerador de vamos a escribir un conto. E é importante que sí que aí axa esa... motivación y esa relación con por qué quiero hacer esta actividad, ¿no? Y hay que darle recursos.